o que teña que hablar, o que non este de acordo. Bueno, pues entendemos que queda aprobada por unanimidade. O segundo punto da orden do día é a dación de conta da resolución das datas segundo expediente que se haxa na sesión. Non sei se tamén tenes algo que decir neste punto en concreto. Entendo que non. E o terceiro punto da orden do día é a aprobación se procede de expediente de investigación da titularidade dos terrenos sitios no lugar do carro do traveso número 44 da localidade da Franquilla. Neste caso, que lea os acordos os señores secretarios, por favor, e despois, se queredes, procedemos ao debate, senón, os primeiros puntos. Acordos. Primeiro, que se incoste de investigación da titularidade dos terrenos sitios no lugar do carro do traveso número 44 da Franquilla deste municipio, presuntamente pertencen á corporación local, e que se soliciten los registros que concedan todos os antecedentes e datos que constan de accións de los investigados. Incorporaránse as experiencias de comunicacións que se estudian para tal efecto. Segundo, que se publica o acordo de iniciación do Boletín Oficial da provincia de Ourense e que se expoña no tabuleiro da Administración do Concello de Ribadavia dentro de 15 días. Terceiro, que en verdade se procede ao acordo de iniciación á Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma para que, en seu caso, poida cumprir os requisitos de legal procedente. Cuarto, que se justifica os afectados por expedientes de investigación para ser conocidos e justificables. Quinto, que se abre un trámite de información pública por plazo de un mes, contado desde o día seguinte ao día que se deba dar por rematada a publicación dos anuncios da maioría da información para que as persoas afectadas por expedientes de investigación poden alegar por escrito todo o que consideren conveniente para o seu dereito ante a corporación, por lo que se garante os documentos en que se basen as súas alegacións. Sexto, no de finalizado o plazo para presentar alegacións, que se abre un período de proba con un plazo de 15 días que serán admisibles os siguientes elementos: os documentos públicos judiciais, notariais ou administrativos otorgados a por dereito, o reconhecimento de tal pericial e declaración de testimonio. E sétimo, unha vez practicadas as pruebas e valoradas polos servicios da corporación, podrás tener acceso aos expedientes das persoas que se afecte a investigación e comparecerse en medio para que durante 12 días aleguen o que quede conveniente para o seu dereito. De seguido, o señor presidente somete a votación a proposta presentada por os apuntes, que son de compromiso por la ley de mocións transparentes, que serán sobre o pleno dos grupos do PP, BNG e do Consello de Editor Civil. Por conseguinte, por maioría, fica determinada favorablemente. Moi ben, procedemos ao debate. Manuel, como nos explicaría? Nada, eu xa unha vez que o señor secretario dos centros posicionei na comisión informativa e Gracias. Brais, en común? Sí, gracias. Bueno, neste punto eu creo que hai pouco debate, fundamentalmente, porque é un tema a tratar no punto 4 da orde do día, a colación unha proposta de moción do noso grupo. Simplemente decir que estas situacións de indefensión muchas veces dos espazos públicos e dos espazos comuns prodúcese fundamentalmente por la deixadez deste actual goberno, entre outras cousas porque hai xente neste mesmo goberno que leva 13 anos xestionando este concello e ainda non se pasara nin pola cabeza chegar a registrar a titularidade dos caminos públicos e dos espazos públicos. Eu entendo que no punto 4 habrá que tratarlo como lle corresponde e agardo se es aprobado para que situacións deste tipo non volvan a ocurrir no noso grupo. Moi ben, moitas gracias. Desculpa, o noso grupo, por suposto, votará. Acerca de a atención, non que ese tipo de cuestións teñan que vir ao pleno, por unha banda, porque este tema xa foi tratado co Concello fai un par de anos e non se resolveu e hoxe volve de novo a problemática a esta mesa e chama tamén a atención que parece que os veciños teñamos que demostrar que o público é noso e non ao contrario. Total, o meu grupo vai votar favorable. Bien, moitas gracias. César, Partido Popular. Gracias. O noso pode ser favorable tamén. Nos entendemos que a apertura deste expediente necesario para verificar a situación que se está producindo na Franqueirán. Nese sentido, pois, agardamos tamén que, de algún xeito, dado o que podemos falar do veciño da Franqueirán e máis, que todo parece indicar que habría unha titularidade pública, ou que se establece unha titularidade pública, agardamos que
finalmente se demostre que isto é así e, por tanto, se poida recuperar a legalidade e a situación de normalidade. Nese sentido, pues, entendemos que o expediente de investigación é un paso indispensable para aclarar a titularidade deses terreos e, por lo tanto, pues, sobre todo será favorable. Muchas gracias, Javier. Ben, nós vamos votar a favor. O que está claro é que estes temas surxen, e non só surxen no público, tamén surxen no privado. Cantas veces os veciños teñen que ir a litigios para defender a súa titularidade da propiedade. E máis está documentada, eu penso que non hai máis afán que defender o que hai. É dicir, surxe, temos que afrontar, e, bueno, non hai ningún problema, tampouco, seguramente, que votemos a favor da tua proposta, que vai estar que nos parece positiva. Por tanto, isto, hasta que falamos incluso da relación, pode surgir outra esquina deste concello. É dicir, pasan nas historias privadas, canto máis nos espacios públicos, que son moito máis abundosos. Por tanto, eu penso que, bueno, o comentario, se o fixetes, eu penso que, para o meu punto de vista, está fora de lugar, pero, bueno, aceptamos, pero penso que iso pode surgir incluso hasta cando fagamos o segundo caso que cheguemos a realizar, eu penso que hasta pode surgir unha defeito. Por tanto, nós non digo máis sobre o tema, non vamos a votar a prova da proposta. Muy bien, muchas gracias. Pois entendo que eres un segundo turno. Muy bien. Pois entendo que queda aprobado por unanimidade. Muy bien, pois pasamos ao cuarto punto da orden do día, que é a proposta do grupo municipal da agrupación de electores de Beiro en Común para que o Concello de Ribadavia realice a propia inventario de camiños e espacios públicos do municipio de Ribadavia e proceda a súa protección para o ben común. Primeiro que ler o secretario de Propostas de acordo son as seguintes. Primeiro, que o Concello realice a prova inventario de espacios públicos, camiños públicos, camiños rurais, plazas do municipio de Ribadavia, así como os camiños de estradas, plazas, paseos, parques, aulas, fontes, canais pontes, e máis obras de aproveitamento de iluminación xeral, incluso a conservación e policía sexan de competencia en entidade local. Segundo, unha vez realizar este inventario de camiños de titularidade municipal, considerarse a aprobación inicial por parte deste pleno, será sometida a exposición pública por un período de 15 días, sujetos a tratamento en todas as parroquias do Concello, disponible por parte do Concello persoal que asesore e que consulta de finanzas. Terceiro, que unha vez aprobado definitivamente o inventario, debese proceder a la elaboración de unha ordenanza que regula a utilización destes espacios públicos e a súa protección. De seguida, sometes a votación ordinaria de ausencia da proposta presentada, que non se interesa ficha do programa de unanimidade. De seguida, por parte do Concelleiro do Partido Popular, proponse unha encarga a proposta presentada no senso que se incluye o punto 4 que establece o seguinte. Cuarto, dado que o actual inventario de lei non se atopa actualizado, se por parte do Concello se proceda a elaboración do novo inventario do patrimonio municipal de acordo que dispón os artículos 17 seguidos do Regulamento de Leis das Entidades Locais aprobado polo Real Decreto 1332/1986 de 13 de xullo. O señor Fidalgo Martínez manifesta a súa conformidade en engadir o punto 4 proposto, quedando a proposta de acordo os seguintes seis, é dicir, os tres puntos anteriores engadindo o punto 4. De seguida somete a votación ordinaria a proposta transcrita obtendo o seguinte resultado. Por unanimidade fica dictaminada favorablemente. Muy bien, moitas gracias. Ten a palabra o señor Rey. Gracias. Bueno, como se dice no anterior punto, a proposta desta moción fundamentalmente está generada debido á situación que surgiu na parroquia da Franqueirán e que puxo dentro da mesa a indefensión que existe no noso Concello para protexer, salvaguardar eses espazos públicos que a día de hoxe non existe inventario no propio Concello e, polo tanto, eu creo que é unha ferramenta indispensable neste momento para protexernos. Como xa eu digo, os acordos froito nas comisións informativas, froito da colaboración entre grupos, hai unha proposta ordenaria para mellorar esta moción que fala de inventario de bens. O noso grupo entende que é máis que acaído e imprescindible, por lo tanto, estamos a favor da súa inclusión. E simplemente gustaría, para non, creo que este punto non ten moito máis debate, si recordar que a labor da protección dos camiños e espacios públicos é unha competencia municipal, a competencia municipal en materia de vías públicas, que alcanza tanto a urbanas como a rurales e que obligan as entidades locais a mantelas en un estado de conservación.
digo porque engádega tamén a propia elección. Os concellos que así deben exercitar en todo caso as competencias en relación coa seguridade de lugares públicos que implica a ordenación, vigilancia e disciplina das vías públicas urbanas e tamén dos caminos rurales. Gracias. Muy bien, moitas gracias. Manuel? Si nos vamos a votar a favor, pues que entendemos que é unha cousa necesaria e tal vez o conhecimento de que existía un inventario. A ver, cuando aí fai anos na súa evaluación, porque non sei se pode fazer, pues parece razonable Dende o noso grupo entendemos que é necesario coñecer o patrimonio que contamos os vecinos e vecinas de Ribadavia, fundamentalmente por dous puntos. Número un, poder facer unha planificación lógica das actuacións ali onde sexa necesario para non andar a salto de mata no traballo necesario de rehabilitación moitas veces dos camiños cos que contamos e do ben patrimonial que temos, e outro porque tamén é necesario tamén saber cal é o patrimonio que os ribadavienses temos, non? Entón, o noso voto vai ser favorable. Muy bien, muchas gracias. Sí, o noso voto tamén vai ser favorable a esta proposta. De hecho, nos parece unha proposta moi agraída e moi acertada precisamente con consecuencia, pois do que debatimos no punto anterior, cuestións deste tipo que son as que traslucen unha vez que non existen ferramentas como un inventario de bens públicos. Nos nese sentido tamén, unha vez recibida a proposta de Ribeiro en Común, que se centraba un pouco pois, o que eran os espazos camiños públicos e espazos digamos públicos de lecer, nós tamén propuxemos esa engádega de que se faga un inventario de todos os bens patrimoniais dos bens inmobles, fundamentalmente os que posúe o Concello, é dicir, casas, fincas, etc., porque nos consta que incluso se foron adquirindo propiedades por parte do Concello ao longo dos anos, hubo incluso cesións de particulares de bens inmobles ao Concello, e entendemos que eso ten que figurar nun inventario público que ademais o lógico é que sexa accesible e coñecido por todos os veciños e veciñas de Ribadavia, porque ao final, cando falamos dos bens patrimoniais do Concello, estamos a falar dos bens patrimoniais de toda a veciñanza. En ese sentido, entendemos que esta ferramenta é fundamental para o coñecemento e despois, posteriormente, un pouco na liña do que dicía Xacobe, para traballar a posta en valor destes recursos, porque probablemente unha vez que se leve a cabo este inventario nos atopemos con unha gran cantidade de bens inmobles pertencentes ao Concello que se atopan nun estado bastante lamentable, que probablemente precisen de actuacións que o mellor se fosen dun particular xa se lle terían exigido. En ese sentido, pois nós entendemos que é positivo que se aprobe un inventario destas características e, por tanto, pois votaremos a favor. Muy bien, gracias, César. Javier, o profesor, me da por ayuda decir gracias por lo que bueno, si te cambias, ben, o noso voto tamén vai ser favorable. Nos entendemos que a verdade é que o PSOE recolle algo, recolle algún tipo destas inquietudes, pero seguramente non as contempla de todos, sobre todo as patrimoniais. Entón, o que está claro é que, o que se trata é de facer un inventario, tenemos que despois consensuar entre todos para darse da fórmula para elaboralo, pero nós estamos de acordo en facelo, está ben que a ciudadanía e tanto a corporación que precisamente teña un documento local en sirva para traballar, e que está claro que esta é unha ferramenta que ao futuro positiva. Por tanto, vamos a votar a favor. Queres un segundo turno? Unha máquina, se me permite. Moi concreta e moi rápida. Explicando o que dixo o portavoz socialista, respecto ao PSOE, a propia moción indica que a relación de camiños e a súa indicación do propio PSOE non presupón, sin máis, a titularidade municipal. É imprescindible o inventario porque que figura sen PSOE non significa demostración
simplemente Igual que fantástico. exacto, igual que falta. Moi ben. Bueno, entendo entón que se non se procede a un segundo turno de debate, pois queda aprobada por unanimidade. Ben. Pois pasamos ao quinto punto da orde do día, que é a aprobación de expediente de modificación de créditos número 1/2016. Neste caso, pois, o señor secretario privado. Intervengo, señor presidente da Comisión, para explicar o contido do expediente de modificación de créditos. Dice que o Concello antes do 20 de setembro ten que ter executado a eliminar a mellora de camiños municipais de acceso a explotacións agrarias no Concello de Calabranga. Obra encadrada dentro do Plan Marco, mellora de camiños municipais de acceso a explotacións agrarias de 2016, para a cual fase necesaria a aportación municipal e o comiste de 171,15 euros. Para a obra mellora da adecuación de parques infantís dentro do barrio de Centros Rurales Agrupados a vencer, faise necesaria unha aportación de 16.370,64 euros, así como tamén para corrixir un erro no consignado no orzamento dunha traballadora da limpieza. Por iso propomos o pleno da aprobación de los siguientes acordos. Aprobación do expediente de concesión de créditos extraordinarios de crédito por importe de 26.913,68 euros de acordo con los que se hacen no expediente. De seguido, sometes a votación ordinaria a proposta presentada tendo o seguinte resultado. Todos ao pronto de expresión con conocidos transparentes. Reservarse para o pleno no que refiere negar o plazo de director que debe cumprir. Por conseguinte, por maioría, fica determinado favorablemente o expediente de concesión de créditos extraordinarios de crédito número 1/2016. Moi ben. Manuel, como socialista? Xa posicionei nas cousas informativas, entendo que é unha situación de crédito para o ben común, e depois máis extendida, todas as que se van a chegar eses cartos, as institucións secretarias, pois o noso voto é aprobado. Ben, moitas gracias, Manuel. Nadie que ve en común. Gracias. Ben, esta proposta de modificación de crédito afecta a tres conceptos. Un é o persoal laboral, sobre o que nos apoiamos e defendemos esta modificación de crédito. O mesmo para o plan marco e a mellora de camiños municipais. Sin embargo, no terceiro, o noso grupo quere facer unha lixeira apreciación. Quero recordar que para a aportación municipal de proxectos de mellora de adecuación de parques infantís, revisando o boletín oficial do Boletín Oficial de Galicia este martes, 24 de maio, hai unha resolución da Xunta de Galicia na que resolve dar 32.723 euros ao Concello de Ribadavia, que xunto coa modificación de 16.770 faría un total de 49.493,84. A solicitude desta institución por parte do Goberno Municipal foi para crear estes parques infantís. O noso grupo ten claro, fundamentalmente, o situado en Francelos, que urxe a súa reparación, o seu estado lamentable, o que non temos nada a proxectar. Sin embargo, creo que os 49.493 para estes tres parques, quizáis, o noso grupo así o estima, poderían ser destinado a outras finalidades. O noso grupo quere matizar que está totalmente a favor da intervención nestes parques infantis que os tra a Mencer, totalmente a favor de apoiar e apoia cualquier intervención de mellora, eso non cabe a menor dúbida. Sin embargo, entende que estes 49.493 se podía ter destinado, e así o defendemos, para outras necesidades, non? E gustaría, nada máis, botar un pouco de luz sobre o método para a toma de decisión por parte dunha institución do Concello, unha institución que é de proximidade, de cercanía á cidadanía. Nese sentido, eu creo, e sou máximo defensor, de que moitas veces hai que consultar a xente coa veciñanza da cidadanía en que destinar eses recursos públicos. Quero recordar que nos orzamentos de 2016 o noso grupo votou a favor, falamos, entre outras cousas, e estáse aprobado, entre outros, pelo grupo de goberno, melloras, entre outras, casas locais sociais, diferentes parroquias, e así tamén reformar vestiarios ao Auditorio Castelo como a Casa de Cultura de Real.
Recordo isto porque nos entendemos que, por exemplo, sería moi acaído unha solicitude, por exemplo, para, como exemplo, non unha proposta en concreto, pero sí como infraestructura cultural do Concello de Ribadavia, por exemplo. E quero recordar que o Concello de Ribadavia é potencial, eu creo que é galego, mesmo a nivel nacional galego, de actividade cultural. E as súas infraestructuras, francamente, están nunha situación bastante lamentable. Habría outras máis. Volvo a recordar o do método de consulta cidadá e de participación veciñal para decidir en que se destinan estes gastos. Ao noso grupo, por exemplo, baixo o concepto de infraestructura cultural de Ribadavia, aí poderíamos apoiar Casa da Cultura, vestirnos do auditorio e mesmo locais sociais que se destinan moitas veces, sobre todo na mostra de teatro, tamén a determinadas actuacións. Nós non temos moita máis información sobre esta solicitude para analizar, por lo menos para analizarnos colectivamente, porque a Xunta nos dea estes recursos. Sin embargo, polo exposto, o noso grupo e polas formas nas que se decide esta solicitude, o noso grupo vai a abster, que non é o mismo que votar a favor, pero desde logo non é votar en contra. Digo este matiz para despistados e creo que é un concepto e unha diferencia bastante importante. Non estamos en contra. Simplemente, o noso grupo vai ser Bueno, como ben decía Brais, o que estamos a tratar vai dividido case en tres bloques, non? Por un lado está a modificación para a persoa concreta, que responde a unhas cuestións diferentes, e por outro lado as partidas orzamentarias para actos en concreto. Desde o meu grupo xa falábamos na súa altura, cando debatíamos os orzamentos, e víamos que estes orzamentos tiñan moi pouca planificación detrás, de previsión dos gastos acometidos en función ás posibles axudas que saen, que se convocan cada ano, e entendemos neste sentido que debido a eso ven esta modificación de crédito a estas alturas poucos meses despois de ter aprobado o propio orzamento. Entón, a nosa postura vai ser a esta. Moitas gracias. César, Partido Popular. Gracias. O noso voto vai ser favorable á modificación de crédito. Si nos gustaría mencionar unha serie de cuestións, evidentemente o que ten que ver nos resulta incluso sorprendente que se pudese soster no tempo, que temos que os erros son posibles, pero un erro como que ocurría no caso do persoal laboral, que se está revisando con esta modificación de crédito. Nos entendemos que hai que prestar especial atención, fundamentalmente, cando estamos a falar de cuestións que afectan directamente a traballadores ou traballadores do Concello. Nese sentido, si pedimos un celo especial a hora de ter en conta este tipo de cuestións. Independentemente desto, despois todo o que ten que ver co plan marco, evidentemente, é unha actuación anual que sempre requiere unha cofinanciación por parte do Concello. O mesmo ocurre coa mellora e adecuación de parques infantís do Arancer, que tamén recibe un cofinanciamento por parte do Concello. Entendemos que son actuacións necesarias e, por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Bueno, moitas gracias. Vedes un segundo turno. Perdón, Javier. Xa falo con antes, entonces... Resulta que o ciudadano minoría. No, que sempre se pode enganchar aquí. Xa falamos antes. Empezo por o final. Vamos, o tema do personal, foi un malentendido, por eso, de feito, son 1.300 euros que non é unha cantidad significativa, parece que había un error, e, bueno, pois o miramos e lo corriximos. Con respecto ao tema das actuacións, vamos a ver, as actuacións tamén é unha demanda tanto do colectivo da enseñanza como tamén dos propios usuarios. É certo que nós tamén nos comprometemos ao tema de locais sociales e dos vestiarios do auditorio, o que pasa é que esa é unha orden específica para esas actuacións. É dicir, nesta actuación tamén sale unha serie de características ao cal pode ser destinado. Non podemos destinar a esta orden pois para poñer, pois eu que sei,
outra historia na Alameda, é dicir, ben realmente especificada para este tipo de parques. Entonces, nós, se temos o espacio e temos a necesidade e reunimos os requisitos da propia orde, porque non vamos a sumar ela. Eu entendo que nesta orde, non o sei, eu sinceramente non a coñezo na súa totalidade, pero entendo que os casos sociais do vestiario no auditorio e de outro tipo de actuacións non entran. Por lo tanto, nós o que fixemos é reunir aqueles proxectos ou aquelas necesidades que podían encaixar na orden e meterla, porque se metemos unha actuación que non encaixar na orden, xa non pasamos ni a primeira criba da Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu penso que foi adaptarnos á orden, facer o proxecto, presentalo, e, bueno, pois temos que felicitar pola aprobación, por suposto. Despois, con respecto ao tema que dicía Xacobe, como da planificación, vamos a ver, nós cando elaboramos o presuposto é unha planificación. Por lo tanto, non sabemos as órdenes que van salir durante ese exercicio na Xunta de Galicia. É dicir, o que temos claro é que se temos capacidade económica para poder cofinanciar os proxectos que salgan, pois non nos vamos a presentar a todo o que salga. Algunos non lo darán, seguramente, pero que nós todo o que salga por parte da Xunta de Galicia vamos a intentar traer ao Concello de Ribadavia. Por lo tanto, eu penso que este é un tema positivo, que traemos os equipos vecinos ribadavenses, nada máis. Por suposto que é unha proposta do novo goberno, o Partido Socialista vai a votar a prova. Moitas gracias, Javier. Vamos a meter un segundo turno. Brais? Sí, moi brevemente tamén. A ver, na orde de convocatoria do 29 de decembro de 2015 do número 947 relato o xeito e as bases reguladoras desta subvención, desta resolución. Entre elas fala de redes de alumbrado público, fala de pavimentación de vías públicas municipais de titularidade municipal. Esa é outra. É que a resolución de 32.723 remite a esta subvención. Entón, acabo e despois, se queres, intervestir. Fala tamén de rehabilitación de espacios públicos, plazas, paseos, rúas, parques públicos e, por último, citar parques infantis. Fala de rehabilitación de edificios e dependencias municipais e dotación de equipamento destes edificios ou dependencias. E, en último, fala de instalacións deportivas. Tamén esta orde do martes 29 de decembro de 2015, DOGA número 247, tamén fala da posibilidade e que se valorará positivamente con máxima puntuación a colaboración, a solicitude a través de colaboración con outros concellos. Entendo que Ribadavia non solicitou esa formalidade, só solicitou a de, porque según esta orde, eu estou seguro de que é a mesma. Que pasa que eu estou na lei, non teño aquí, e por lo tanto non é máis para non, que le do traballo de buscala e imprimir. E por lo tanto fala de colaboración con outros concellos e fala de que se pode solicitar a nivel individual este concello e tamén facer outra solicitude con colaboración con outro concello. Nese sentido, e volvo a decir, o exemplo non era un exemplo concreto, sino o noso grupo era feito esa proposta concreta, era un simple exemplo. Nos temos que falar de método, e volvo a decir, eu estou a favor de que se interveña nos parques do CRA, fundamentalmente o de Francelos e de Buxenta, a súa intervención. Eu estou a favor e incluso parece ben esta intervención. Pero creo que a cantidade de 49.000 podría ser destinado a outra cousa que eu creo que no Concello fai máis fácil. Pero bueno, isto non significa que no Concello con unha cantidade menor se podía ter intervenido neste CRA. Nada máis. Moi ben, gracias. Ben, de feito, nós, Brais, solicitamos tamén con respecto ao tema da aldeado, que sale tamén, non sei se é a mesma orde, sale apartada sobre outros temas relacionados con a mesma, tamén solicitamos historias para barrios empresariales, como tiene un aí, o Parque Empresarial de San Cristóbal para a iluminación LED, para o cambio de historia tamén se solicitou. Igual que tamén había viales
para parques empresariales tamén solicitamos para ali, porque non podíamos levar ese vial para outro sitio porque viña específico tamén para eso. Entón solicitamos para o tema daquel parque que fixeron aí abaixo, comunicalo que o propio parque empresarial, porque hoxe está en cambio de terra. É dicir, nós entendemos que as obras que salgan, pois nós intentamos ser os máis obxectivos coa orde, coa propia orde. É dicir, de nada nos servía pois poñer outro camiño ou outro acceso cando realmente non reunía o requisito da propia orde. Por lo tanto, nós, nese sentido, estamos a presentar todo o que podamos sacar de subvención da Xunta de Galicia, outra cousa é que non o concedamos, non? Moi ben, eu vou matizar varias cousas, porque aquí como se... evidentemente, como pode ser do xeito, se dice o que se dice, non sempre se asusta a realidade, por lo tanto está ben tamén que sepamos do que estamos a falar moitas veces, non? A planificación ten que ser da Xunta, en todo caso, nas ordes, non ten que ser do Concello. O que fai o Concello é unha cousa, cos seus orzamentos e cos seus concelleiros e que a súa corporación ao frente e planifican eses orzamentos para facer as inversións das que antes falaba o portavoz de Ribeiro en Común, tanto dos centros sociais como do tipo de cousas, e se acometerán algunhas desas cousas porque van nos orzamentos, e outra cousa ben distinta é a planificación que fai a Xunta de Galicia das órdenes que quita, que evidentemente non as fai o Concello de Ribadavia. O que fai o Concello de Ribadavia é cando salen esas órdenes, pois evidentemente consulta cos técnicos que ten que facelo, que as persoas que saben destas cousas máis que a nós, evidentemente máis que os políticos, e por eso despois será casualidade que esta orden que a pediron moitos concellos desta comarca non lla deron. E o Concello de Ribadavia, que curioso, que sí, aínda que despois sexamos incapaces de xestionar certas cousas. Que a verdade é que parece ser que somos incapaces, pero a realidade non é que se sean 49.000 euros, é que a realidade é que o Concello non vai poñer eso, vai poñer unha parte deses 32.000 euros que ten que poñer porque é a parte que lle corresponde de IBI e demais. Por lo tanto, esa é a realidade. No plan marco, pois evidentemente outra cousa que ten que poñer o Concello, porque o plan marco é para todos os concellos e non o establece o Concello de Ribadavia. Nós temos que poñer unha partida que nos marca a propia filosofía dese plan. Por lo tanto, non marcamos nós ese plan. Outra cousa é que algún grupo lle poida parecer mellor ou peor o que se pode conseguir neste Concello. Nós estamos moi lejos do que conseguimos, evidentemente, esta é outra das inversións que conseguimos este ano, por moito que se diga que non se conseguiu así. Por lo tanto, que a alguén non lle guste que vayan para Francelos ou que vayan para San Cristóbal ou que lle gustara máis que vayan para outro sitio. Bueno, eso é unha cuestión do grupo de goberno que entende que a demanda que hai tanto en Francelos como en San Cristóbal non é un capricho deste Concello, nin un capricho deste goberno. Solo hai que, xa que estamos falando de falar ca cidadanía, solo hai que falar cos pais e nais de Francelos, solo hai que falar cos pais e nais de San Cristóbal. Porque tamén digo, solo vai para 2, non para 3. Que tamén me corrixo. Para San Pallo non, por unha sinxela razón. Porque outra cousa que pon a orden é que ten que ser de titularidade pública. Esa zona non é de titularidade pública, por eso non a podemos incluir. Por lo tanto, cando salga esa orden, pois se fará. Porque como vostedes saben, digo, que estaba dicindo, e nós tamén somos conscientes, eso é unha zona que non pertenece ao Concello e, por desgracia, non se pudo incluir. O ano pasado se realizou de outra maneira con cartos do propio Concello. Pero, bueno, quero decir que as órdenes non as facemos nós, eso é unha evidencia, non? Por lo tanto, nós o único que facemos é dentro desas órdenes intentar acabar os recursos máis posibles para este Concello. E remato. Por que nesta orden en concreto, é o que dicía Javier, que hai outras moitas e outras cousas que fixemos que tamén se nos pregunta por parte dese grupo e que tamén irán na medida do posible no que nos vai a conceder o da Xunta? Pois é moi sincero, porque as puntuacións que se dan non solamente son o mellor por agrupación de concellos, por certo. Non se dixo nada aquí outra vez, si é verdade que algún portavoz que felicitou a este grupo, ainda que fora de forma fora deste pleno, por habernos juntado con outros concellos para as órdenes que fixemos os obradoiros de emprego, tanto xuvenil como demais. Sabemos o que temos que facer cando corresponde a unha cousa ou outra, esperemos que tamén non nos dein. Pero que está claro que neste caso en concreto, a agrupación de centros rurales, que somos dos poucos concellos que os seguimos mantendo,
Digo para a información, somos os poucos que temos centros rurales agrupados nos concellos desta provincia, pois puntúa moitísimo. Por eso, precisamente, se foi por esta hora. E non hai outra volta que dar, é tan sincero como iso. Esa é a razón, e non hai ninguna outra razón que non sexa a do sentido común. E o sentido común, ao final, fai que teñamos a máxima puntuación e que nos deran esas cargos. Por certo, non sei se é o 70 ou o 80%, señor secretario, non te recordo. É o 80% que só o 20% que ten que poñer o Concello. Creo que é para felicitarse e que o gañar todas as órdenes que pidamos nos cheguen concedidas como nesta ocasión. Por lo tanto, entendo que procedemos a votación que é o de así. Iba hai que ver. Esa é outra das cousas. Xa. Xa. Execución, Miguel. Iba xa o IVA olvídate del, ese xa se lo contas. No plan marco é o IVA. Entón non decir que non. Para ser exacto, non? Exacto, é que nos... O exacto sería que nos deixaran exentos, non? Porque eso é de gasto público. Bueno, procedemos á votación, neste caso, votos a prol, votos en contra, abstencións, moi ben, pues queda aprobada por maioría. Pasamos a... Perdón? Que dixen? Dixen por maioría. Non, por maioría, vale. Me confundo unha vez, pero non sempre. Vale. Todo o mundo se confunde, algúns creo que non, pero bueno, creo que sí, somos, por lo menos, confundo tal vez. Proposta do Grupo Municipal de Benegal pola necesaria homenaxe ao literato galego Manuel María Ribadavia. Parece ben que lea a proposta do secretario. A proposta de acordo é a seguinte. Primeiro, dedicar a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia do ano 2016 a Manuel María. Segundo, o Concello de Ribadavia, solicitando colaboración ao Museo e ao colectivo Abrente, desenvolve actividades todo este ano ao redor da figura de Manuel María. Terceiro, interactuar desde o Concello co CPI Tomás de Lemos e o IS o Ribeiro para amosar a relación que Manuel María tiña con Ribadavia. Cuarto, porlle o nome de Barreira Verde, primeira obra do autor representada ao Aveiro de Abrente de Ribadavia ao Auditorio da Casa de Cultura de Ribadavia, cuxa homenaxe deberá estar acompañada da lectura de poemas. E quinto, que o consistorio desenvolve actividades non só dirixidas ás crianzas, senón á población en xeral. Intervén o señor García Soto para señalar que o motivo da proposta é que consideren suficientes actividades organizadas ao pasado Día das Letras Galegas e dada a vinculación de Manuel María con Ribadavia e a comarca do Ribeiro. Entende que é necesario facer un reconhecemento e unha maior difusión da súa persoa e obra. De seguido, sobre esa votación ordinaria proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol 3. BNG, agrupación de electores Ribeiro en Común e Compromiso por Galicia e Concellos Transparentes. Resérvanse para o pleno os membros do PSOE e PP, por conseguinte, por maioría fica determinada favorablemente. Muy ben. A ver, presentamos desde o meu grupo esta moción por varios temas. Empezando, como os fago na exposición da moción, pola relación directa que o propio autor de homenaxeado nas letras galegas deste ano ten con Ribadavia. Empezou moi cedo a participar do traballo co colectivo Abrente, antes de sequera chamarse colectivo Abrente, e continuou tanto no 72, 73, 74 ata a súa desgrazada morte no traballo directo co colectivo Abrente e na visita frecuente á propia vila de Ribadavia. Son moitos os textos que temos deste autor como para facer sucesivas homenaxes e son moitas tamén as obras que podemos dar a coñecer a nosa poboación. A parte da relación, como xa digo, directa coa propia vila, tendo no propio museo depositados varios libros asignados polo autor ao Chucho que todos coñecemos. E por outra banda, porque creemos que dende o Concello a cultura, bueno, no Concello de Ribadavia a cultura está privatizada ou máis ben concertada, porque a única relación que ten case o Concello de Ribadavia coa actividade cultural é
había de cheque en parte das actividades que o movimento asociativo realiza neste concello, e o único que fai é financiar en parte as actividades e ideas que xorden da sociedade deste concello. Alén disso, podemos comprobar nas redes sociais como a programación cultural no Concello de Ribadavia ao redor das letras galegas brilou pola súa ausencia o propio autor. A vista está nesta sala unha das actuacións que casi é tan boa como deixala guardada no caixón, porque a verdade é que a sala do pleno é tan visitada polos veciños de Ribadavia que creo que nin saben da exposición que temos aquí nin a visita. Entón, creemos necesaria aprobar esta moción neste pleno para poder homenaxear a figura e para poder facer actividades culturais alrededor dunha das figuras máis prolíferas da literatura galega. Moitas gracias, Jacob. Manuel, compromiso con Galicia? Vale, non sei, en principio parecenos razonable a proposta, entendemos de que o mellor homenaxe que se vai facer en principio xa foi que se dedicara a morir nas letras galegas. Entendemos, eu recordo da adolescente cando este señor viña por comezo da mostra con Ribadavia. Bueno, parecenos razonable, o noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias, Manuel. Brais? Gracias. O voto de Reunión Común vai a ser, por suposto, favorable. Entendemos que todas as propostas de resolución da moción son máis que acaídas e, por lo tanto, a explicación desa acordo é suficiente para esta moción. O noso voto vai a ser favorable. Moitas gracias. César, Partido Popular? Sí, a verdade é que a exposición do voceiro delegado foi perfectamente clara, nos coincidimos e suscribimos punto por punto o que se dixo. Evidentemente nos entendemos tamén que quizáis a programación que se levou a cabo co gallo das letras galegas pois era, por decirlo dun xeito claro, mellorable, tamén por decirlo dun xeito suave, digamos. En ese sentido nos entendemos que isto pode vir a complementar esa carencia de actividades que, ao noso xuízo, se produciu co gallo das letras galegas deste ano, ademais unha figura como a de Manuel María, como ben sinalaba Xacobe antes, tan vinculada e tan ligada con Ribadavia. Por lo tanto, evidentemente, nos coincidimos tamén xa non só co espírito da proposición da moción, sino tamén cos acordos que se propoñen e, por lo tanto, o noso voto será a favor. Moitas gracias, César. Ben, nos tamén vamos a apoiar a moción por todo o que expuxo o portavoz do delegado Xacobe. Simplemente dicir que, bueno, pois non só a exposición aquí, tamén na Casa de Cultura, e que o propio Concello pois apoiou pois tamén unha exposición de libros tamén na Praza Maior, e creo que a exposición pois que está anunciada pois por diferentes medios que ten o Concello. Por lo tanto, se despois dicir isto, pois eu penso que fixo unha exposición pois moi positiva, por lo tanto, pois non vamos a votar. Moi ben, moitas gracias, Javier. Queredes un segundo turno de intervención? Bueno, eu simplemente quero matizar unha cuestión, que é a seguinte. Nos parecen ben todos os acordos e outra cosa é que sexamos capaces de cumplirlos todos. Digo na medida de que hai cousas que non dependen só do Concello. Interactuar co Concello co CPI, pois sí, e co IES tamén, sempre que eles estén de acordo, que nós entendemos que así vai a ser. Digo porque despois que se entenda que si hai algo que é aleo ao Concello que non Departamento de normalización sempre está a disposición. Eu entendo que sí, pero o digo porque a veces se dá nunha época ahora mellor que non somos capaces de hacer. E co tema da mostra internacional, pois eu entendo que se pode facer tranquilamente, se non é dun xeito de outro, pero que tamén depende un pouco do que podamos programar ou que acordemos co propio director. Eu non teño ningún inconveniente en facerlo. E con respecto ao que é a programación, eu creo que Javier dixo alguna cousa que houve, hai outras cousas que houve a maiores, e que eu, sinceramente, e non o digo por nada, o digo porque, sinceramente,
os primeiros que temos que ir a ese tipo de eventos que teñamos somos nós mesmos. Digo porque en alguna cuestión só estaba este que está falando, e, por tanto, debemos ter, digo, en alguna cuestión en concreto, non digo en todas, digo en alguna. No tema dos meniños, eu, dende logo, non vin a nadie máis. Estaba eu, por eso digo que era unha actividade complementaria que estaba presente. O digo a modo de que nós, se queremos que participe a xente, tenemos que ser quen de trabalhar. Non digo por outra cousa, que a min, dende logo, non é unha cuestión que eu teña a nadie que decir a onde ten que ir. Digo porque, non o digo como crítica, senón como reflexión, nada máis. Por lo tanto, entendo que queda aprobado por unanimidade. Vale? Moitas gracias. Pasamos ao sétimo punto da orde do día, que é proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia e Concellos Transparentes para facer un sendeiro dende Francelos a Presigueiro pola beira do río Miño. Neste caso, que se lean os acordos. Un acordo único que insta ao Goberno Municipal a que tomen en conta esta sugerencia e a maiores traslade a outras administracións que poden colaborar no proxecto, xa que entendemos que será beneficioso tanto para os veciños e veciñas como para os visitantes. De seguido, sometes a votación ordinaria a proposta presentada, tendo o seguinte resultado do uso do grupo, Compromiso por Galicia e Concellos Transparentes, presentarse para o pleno no do PSOE, PP e BNG e con os electos que viven con o seguinte por maioría fica determinada favorablemente. Manuel, pasa a palabra. Vale, pues nada, entendo que é necesario que se faga esta actuación porque sabemos que cada día utiliza máis xente tanto o camiño da beira do río como as termas de Presigueiro, que é unha obra que non suporá un coste demasiado elevado, a pesar de que na moción se dice que poden colaborar os administracións. Eu dediquei o meu tempo a mirar por onde pode o camiño, a Sipac, a caminhata de campo, máis ou menos kilómetro e medio de actuación desde o que é a depuradora ao enlace para chegar a cerca das termas de Presigueiro. Hai moitos sendeiros de servicio que, ampliándose un pouco, limpándoos, pois xa nos daremos as achegas. É dicir, que creo que para chegar a facer o sendeiro indicado, creo que pouco máis de medio kilómetro sería a actuación, digamos, formal. O demais sería limpar os camiños e sendeiros de servicio que xa hai, e creo que sería unha actuación importante por todos os transportes, por a cantidad de xente que utiliza as termas e por a cantidad de xente que utilizamos ese camiño para pasear, correr, etc. Nada máis. Gracias, Manuel. Vale, Ribeiro, ¿cómo? Gracias. Ben, como o seu grupo, por suposto, vai a votar a favor desta proposta de Compromiso por Galicia, pero gustaríamos facer un par de apreciacións sobre a mesma, non sobre a moción, senón sobre a proposta en sí. Esta proposta do noso grupo xa o tiña falado en unhas cuantas ocasións co técnico municipal de turismo, unha idea que o propio técnico recomendaba, é unha idea que a nos, como xa dixen, esta moción de compromiso nos gusta moito e, polo tanto, vamos votar a favor. Pero gustaríame tamén facer unhas cuantas apreciacións, e digo apreciacións en relación ao que xa o noso grupo ten exposto en plenos anteriores. O primeiro, en relación á busca de financiación. O noso grupo propuxo no pleno pasado que desde o Concello se solicitara con urxencia unha reunión para expoñerle, por un lado, o arranxo e acceso ao paseo do Río Avia e tamén para posibles melloras e ampliacións deste camiño. Propuxemos que se reuniran coa Consellería de Medio Ambiente, coa Diputación Provincial e coa Confederación Hidrográfica, que, según teño entendido, supoño que por outras cuestións, non sei se se tratou, esta é unha pregunta que temos registrada para o turno de robos e preguntas. Hubo unha, ou por lo menos temos a información de que hubo xuntanza do secretario do alcalde deste Concello coa Confederación Hidrográfica e non sei se se tratou neste encontro este tema tamén.
entendo que de non tratarse, podría tratarse con urxencia para, como xa dixemos nese pleno anterior, e volvemos a decir neste, se busque financiamento, porque senón atopámonos unha vez máis con que este pleno casi sempre, ou polo menos moitas veces, se aproban mocións e propostas por unanimidade, pero despois quedan sempre sin executar, co cal a financiación para nós é esencial. Unha segunda apreciación, un segundo punto sobre esta proposta ten a ver tamén co mantemento dos camiños, e digo porque en sucesivos, en anteriores plenos, este mesmo grupo dixemos por activa e por pasiva que se puxera, por exemplo, sei que está longe, pero forma parte dun conxunto do río Avia e Río Miño, que se cuidara, se puxera unha cadea para evitar tráfico de coches desde o parque, desde a entrada vindo da Beronza ata a desembocadura do río Avia no río Miño. É certo que a maior parte do camiño, sobre todo no tramo xa de Francelos, está altamente deteriorado, fundamentalmente ou sobre todo a causa das inundacións e os asulagamentos. Agora ben, é certo que no tramo que eu fago referencia coa cadea non se produciron apenas asulagamentos e atópase en estado lamentable. Nos entendemos que o Concello, ademais de investir neste paso do río, debe proceder con urxencia tamén ao cuidado e ao mantemento de dito camiño. Con estas dúas apreciacións, dar os parabéns a Compromiso por Galicia pola moción e simplemente manifestar o noso apoio, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Jacob? Como ben se decía antes, esta moción tamén ben entendida desde o propio informe da Oficina de Turismo, que fai unha suxestión acerca de a posible unidade con Presideiro dende Francelos. Entendemos que é unha boa proposta e o noso voto vai ser favorable. Moi ben, gracias, Jacob. César, Partido Popular? Ben, o noso voto tamén debe ser favorable á proposta de Compromiso con Galicia. A verdade que é unha proposta pois moi interesante porque permite, bueno, como xa refería Brais, está tamén recomendada polo propio técnico de turismo, non sería, pero permite pois continuar todo o que sería ese paseo levado ata as termas do Presigueiro, que é unha das zonas con maior valor, maior atractivo turístico actualmente que ten o noso Concello. Entendido que o Concello en xeral ten un atractivo turístico innegable, pero dende logo as termas de Presigueiro son un punto que atraen e concitan bastante interés polo público en xeral. Nese sentido nos parece importante, interesante e nos parece moi acabido. Nos creemos que este tipo de actuacións de sendas que respeten as condicións medioambientais, o entorno e demais, tendo presente o entorno natural tamén que ten o Concello de Ribadavia, son actuacións moi necesarias e que se deberían potenciar e que se debería traballar para levar a cabo moitas delas e moitas máis que esta que se sinala neste caso, que xa digo, nos vamos a votar a favor porque nos parece moi interesante. Falábase antes da cooperación e do traballo con concellos. A verdade é que eu creo que un proxecto que este Concello debería ter sempre no seu horizonte, falando de sendas peatonais, pois sería aproveitar a fermosura das beiras do río Avia e falar cos concellos limítrofes polos que pasa o río Avia e acondicionar paseos dende Ribadavia pois ata onde se pudese chegar, neste caso incluso ata Boborás. Sería dende logo fantástico, serían proxectos moi ambiciosos, pero proxectos de comarca e proxectos que probablemente pois nos entendemos que o Concello de Ribadavia tería que liderar e que serían unha mostra pois de que verdadeiramente Ribadavia quere capitanear e encabezar a comarca do Ribeiro e traballar a prol de proxectos que unifiquen a comarca do Ribeiro. Xa digo que nos parece interesantísimo o proxecto que presenta Compromiso por Galicia, pero dende logo entendemos que hai moitas cuestións que Ribadavia en conxunto cos concellos da comarca do Ribeiro podería levar a cabo e que terían un valor para esta comarca dende logo innegable. En ese sentido, pois, deixamos aquí esta proposta que dende logo para este grupo sempre foi algo a ter presente, sempre un anhelo que manifestamos en muchísimas ocasións, incluso
nos programas electorais e demais pois esa cooperación, esa colaboración cos concellos da comarca para poñer en valor o noso entorno natural. Xa digo, creo que Ribadavia debería ser un referente xa non só polo seu patrimonio natural, sino tamén polo seu patrimonio arquitectónico. Se máis nada, Moi ben, moitas gracias, Javier. Ben, o noso voto vai ser tamén favorable. O que sí me gustaría é matizar unha serie de historia, non? É dicir, é favorable á iniciativa. Agora, temos que profundizar e non habrá ningún problema. Eu non recorrín, e non penso que tampouco ti non o recorriches. Temos que mirar cales son aqueles espacios que si son privados, que é onde vamos ter a dificultade, non? Si son espacios públicos, pois é cuestión de decentalos e de mantelos e de limpalos, pero cando é iniciativa, é dicir, cando son propiedades privadas, pois aí é cando realmente temos que chegar a un acordo cos propietarios e, polo tanto, pois habrá que facer pois un estudio das propiedades que lle afecta pois ao transcurso do sendeiro e mirar e falar con eles. Estou de acordo tamén o que dixo Brais, de Ribeiro Común, en buscar financiación, pero eu penso que o paso anterior a buscar financiación, Brais, temos que elaborar un proxecto e o primeiro que che piden cando vas fazer unha actuación é poñer os terreos a disposición pois, do propio proxecto e da propia subvención. Por lo tanto, primeiro, tendremos que facer unha memoria, temos que facer un pequeno proxecto, a falar con veciños e a partir de aí pareceme boa idea pois buscar financiación para o tema do proxecto que traes aquí, Manolo. Con respecto ao que falabas tamén da cadea, vamos a ver, eu son partidario pois de ter unha reunión coa veciñanza e realmente expoñerlle a iniciativa se realmente eles son, é dicir, explicándolle que van ter unha chave para o acceso cando eles queiran e tal. Eu estou a favor de limitar, e o grupo de goberno está a favor de limitar ese acceso, penso que é necesario, pero tamén me gustaría ter a complicidade da xente que ten ali terreos e ten acceso pois, por ese tramo que queremos delimitar para facer. A nosa postura é favorable e entendemos que, bueno, temos que reparar o que son a propia actuación que fixo as riadas pois, neste exercicio e, polo tanto, se aí non temos que actuar, pois, canto antes, por ter unha reunión con eles, e delimitarlos. Se tuéramos que actuar a reparar o camiño, eu diría, pois, unha vez que o fixésemos, pois, se eles están dispostos, pois, facelo. Por lo tanto, a disposición do grupo de goberno, eu creo que se dá unha chave, non teñen por que dicir que non. Eu entendo que non, porque ao fin e ao cabo non vamos delimitar o acceso pois ao que é a propia propiedade, non? Está claro que as termas de Prexigueiro pois é un tirón turístico, non? A verdade é que día tras día pois vai xente ali e, polo tanto, o proxecto penso que é bonito e, polo tanto, incluso unha vez que se aprobe definitivamente o plan xeral da Xunta de Galicia de Debés e eles fagan o que teñen pensado e ali eu penso que incluso será máis atractivo que son as propias termas. E con respecto ao que dicía o portavoz do Partido Popular, a mí me parece unha boa iniciativa. Este concello pertenece á Mancomunidade Turística Terra do Ávea. A mí me gustaría que fose, xa que é unha mancomunidade turística supramunicipal, que fose ela, é dicir, con os apoio totalmente, o que o plantexara, elaborar o proxecto e expoñelo por outras administracións para que realmente se financiara. A verdade é que sería un proxecto, pois eu penso que é moi bonito, todo transcurrir pois tantos kilómetros ao lado pois do río Ave. Tamén podemos chegar alá. Nada máis. Muy bien, moitas gracias. Manuel, ¿queréis un segundo turno? ¿Vais? No, gracias. ¿Se acabe? Non? Pasa un pouco. Bueno, pues entendo que queda aprobada por unanimidade. Octavo punto do orden do día, que é proposta do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando o acondicionamento da finca cedida ao Concello en outubro de 2014 para ser usada como parque exterior da Escola Infantil Galín Lacio. A proposta de acordo é a seguinte: instar ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato as actuacións necesarias para levar a cabo o acondicionamento do solar, cedendo
precario situado na rúa Carlos Casares número 5 para o seu uso como patio exterior de xogo e de cer para uso exclusivo dos alumnos e alumnas da Escola Infantil da Liña Azul de Ribadavia. Seguido somente esa votación ordinaria de ausencia da proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Fica aprobado por unanimidade. Seguido somente esa votación ordinaria da proposta presentada, obtendo o seguinte resultado. Votos a prol dos PP. Reservase para o pleno do Grupo PSOE denegar a ocupación de dirección de en común e compromiso por Galicia con ciudades transparentes. Por conseguinte, a maioría fica unanimidade favorable. Moi ben, neste caso ten a palabra de César do Partido Popular. Bueno, entendo de César. Sí. Gracias. Vamos a ver, bueno, pues esta é unha, como ben se sinala na exposición de motivos da propia iniciativa, no pleno que se celebrou o 30 de outubro do ano 2014, se trouxera polo trámite de urxencia unha proposición que consistía na aprobación dun convenio polo cal o Concello de Ribadavia aceptaba a cesión en precario dun solar en sitio en Carlos Casares número 5 para acondicionalo e poñelo, digamos, para ser utilizado como un patio exterior da Escola Infantil da Liña Azul, que, como todos sabemos, pois é unha escola infantil que a día de hoxe non ten patio no exterior e non pode realizar actividades no exterior. Nese sentido, pois, pódese comprobar como daquelas, no mes de outubro de 2014, pois en diferentes medios de comunicación dentro do Concello se transmitía pois a idea de que, podemos ver el diario La Región, la guardería dispondrá de un espacio para recreo. El Faro de Vigo, un vecino de Ribadavia, cede el uso de un solar para patio de la guardería. La Voz de Galicia, un particular, cede un solar para que la guardería de Ribadavia tenga máis patio. En definitiva, se fixo naquel momento pois bandeira desta cuestión, unha cuestión na que ademais todos os grupos que daquela formaban parte da corporación municipal apoiaron ese convenio, que non podía ser de outro xeito, votando por unanimidade esta aceptación do mesmo convenio, e vemos como hoxe, xa digo, desde o 30 de outubro de 2014 que este convenio se asinou e se aprobou polo Pleno Municipal de Ribadavia ata hoxe, pois o solar sigue no mesmo estado no que estaba naquel momento, ou se cabe incluso peor, máis cheo de maleza, porque dende logo xa a maleza incluso invade a zona da acera en moitas partes deste propio solar, e a verdade é que nós, cando se falou xa deste tema na comisión informativa, pois tiñamos, se nos sinalaba por parte do goberno que incluso pois, que cometíamos un erro a hora de presentar esta moción ou que pecábamos de descoñecemento do convenio. Entón, evidentemente, pois, como se fan estas cousas, solicitouse unha copia do convenio. Nos temos aquí o convenio asinado polo Concello, polo aquel alcalde e polo propietario desta propiedade, vamos, desta finca. Nas estipulacións deste convenio se sinala claramente que a cesión de inmueble será temporal e precario, que ten por obxecto a utilización do terreno para patio de xogo dos nenos usuarios da guardería infantil durante o horario de funcionamento do centro. E no punto terceiro sinala como se autoriza o cesionario, neste caso o Concello, para que, pola súa conta e risco, realiza as obras necesarias de adecentamento do terreo mediante explanación e posterior compactación para destinalo ao uso antes indicado, prohibíndose expresamente a realización de calquera outro tipo de construcción. Ben, podemos, xa digo, continuando na lectura do convenio, incluso se sinalaba na estipulación sexta que o cesionario, neste caso o Concello de Ribadavia, se ofrecía a buscar a fórmula legal para eximir o cedente do pago do imposto de bens inmobles correspondente ao terreo cedido durante o tempo que dura a cesión. É dicir, que entendendo que con este convenio, pois, dende aquel 30 de outubro de 2014 ata hoxe, entendo que se buscou a fórmula, ou nos poderán aclarar por parte do goberno se esa fórmula se buscou ou non, esta finca ou este propietario está exento de pago do IBI porque fixo esta cesión, e isto era todo para que redundase no beneficio dos veciños e veciñas de Ribadavia que pudesen contar os nenos e nenas da Galiña Azul pois con este patio exterior. Como podemos comprobar, pois a día de hoxe, como dicía antes, sigue sin existir un patio exterior neste centro. Ademais, este grupo tamén solicitou ao goberno municipal hai 2 días, por un escrito registrado no registro municipal,
que si existía algunha comunicación ou xestión realizada polo Concello de Ribadavia perante o Consorcio de Servizos de Igualdade e Benestar relativa ao acondicionamento deste solar, se nos fixese chegar esa documentación. A día de hoxe non a recibimos, do cual temos que entender que, dende logo, esta xestión non se fixo. Por lo tanto, pois, o punto de acordo que se propón nesta moción é moi sinxelo e moi claro, que é convertir ese espazo que é cedido por este veciño no obxecto do cal foi a súa cesión, é dicir, un patio para Galiña Azul de Ribadavia. Neste sentido, pois, o que se propone é instar ao Goberno Municipal a iniciar de xeito inmediato as actuacións necesarias para levar a cabo o acondicionamento deste solar cedido en precario para o seu uso como patio exterior de xogo e lecer para uso exclusivo dos alumnos e alumnas da Escola Infantil Galiña Azul de Ribadavia. Esa é a proposta e para iso pois, solicitamos o apoio do resto dos grupos que conforman a corporación. Nada. Gracias. Manuel. O noso voto é a ser favorable porque temos razonado o espírito da moción descoñecendo o trasfondo e sabendo que a Galiña Azul é de titularidade absoluta de Galicia. Entón, imagino que o solar se sei que non é necesarísimo, pero o voto vai a ser favorable porque nos parece razonable, pero hai que entender que non depende a Galiña Azul do Concello. Eso é que se pagan as cousas o mellor posible para que quede definido despois o cada quen. Pero en principio nos voto vai a ser favorable. Gracias. Muy ben. Brais Ribeiro Común. Grazas. Ben, este é un tema, eu creo que xa se tratou de diferentes maneiras, incluso nesta legislatura. A situación, tanto das instalacións nas que está a Escola Infantil de Galiña Azul, como da imposibilidade dos cativos e as cativas de dispoñer de patio exterior. Nos entendemos que aquí hai que discernir dúas consideracións. A primeira, tanto a instalación do Colexio CPI Tomás de Lemos da Alameda como da Escola Infantil Galiña Azul son de titularidade municipal. Eso o primeiro. O mesmo pasa e sucede co PAC. Eso o primeiro. Segundo, a xestión directa é exclusiva do Consorcio Galego de Benestar. Desde o noso punto de vista, obxectivamente a situación da Escola Galiña Azul non é, no mellor dos casos, nada positivo, nada positivo. Creo que este conto vende vello, creo que xa hubo aquí unha moción presentada polo noso grupo, creo que xa hubo pequenas propostas para mellora desta instalación, e a realidade é que a día de hoxe, por uns ou por outros, a casa, como se suele dicir, está sin barrer. Para nós, a instalación ou o servicio público dunha escola infantil, neste caso a Galiña Azul, é un servicio, como para un concello como o de Ribadavia, un servicio básico, máis que necesario. Quero recordar a situación casi límite de perda de poboación neste concello, a beira de perder, de baixar dos 5.000 habitantes, que eso significaría, orzamentariamente, significaría a ruína deste concello, non a ruína, pero, desde logo, un duro golpe orzamental. E, por tanto, outros servicios, pero este fundamentalmente, porque o que está sucedendo é que moitos pais e nais, xa que, entre outras cousas, outro problema que temos é a falta en alguna transabilidade de plazas, o que fan é buscarse a vida en concellos como Arnoldo de Melón. Moitos deles, algúns deles, ademais, cambian o censo. É dicir, que fago este preámbulo para poñer en riba da mesa a importancia que debe supor para o Concello de Ribadavia un servicio como a Escola Infantil de Galiña Azul. E despois hai que buscar alternativas, e hai moitas. O noso grupo, eu teño que decir, que prefire e desesa outra saída que non a cesión deste terreno. Exista convenio ou non. Nos entendemos que a saída máis normal e máis lógica sería o uso compartido do patio que existe na Alameda, entre o Colexio Tomás de Lemos e a Galiña Azul. Quero recordar que ese patio foi reformado
según a información que ten o noso grupo, por e a custe só sendo de titularidade municipal, a custe só da Xunta e de Educación, é dicir, do centro e gestionado polo actual director deste centro. Quero recordar que hai 1000 formas de buscar alternativas. Desde o noso punto de vista, deberíase buscar unha solución a 3 bandas, Concello, Xunta de Galicia e o director do centro de CPI, Tomás de Lemos, quero dicir, para buscar a maneira de compartir ese espacio público, un espacio que, entre outras cousas, e a colación do que se falou neste mismo pleno, no punto 5, referida ao proxecto de mellora dos parques infantis que era a Mincel, para nós sería moi acaído, non sei se nesto non teño ese quizás o secretario coñeza, pero desde logo non é un punto para tratar agora neste pleno, pero sí unha idea que solta este portavoz e que quizás se pode buscar unha mellora a caída para este ou se non no futuro buscar unha mellora a caída para este patio. Quero recordar que a situación da que gozaba esta Galiña Azul, aquel pequeno patio, é máis que lamentable, o cal eso non vale, eso sí hai que mellorar. Sin embargo, a outra parte, sí está en bo estado, e eu creo que con unhas pequenas arranxos sería máis viable que os nenos e as nenas da Galiña Azul disfrutaran deste parque. Sin liarme moito máis, o noso grupo vai a votar a favor desta proposta, pero o matiz, e creo que conste en acta se pode ser, que hai que buscar outra alternativa, unha alternativa máis estable, mellor, máis acaída para as características deste centro, e no fondo, e isto xa se tratou noutra sesión plenaria, entendemos que a ubicación actual desta Galiña Azul non é a máis aceitada pola edificación deteriorada, pola antigüedade e pola súa situación actual e, como xa dixen antes, fundamentalmente pola demanda crecente, afortunadamente, de nenos e nenas que cada vez hai máis no noso centro. Gracias, nada máis. Unha cuestión solamente, porque a proposta que lle facía o secretario. Sí. Ao secretario. Eu tomo nota de que isto abordar eso. En todo caso, sacou. Ás veces cando sento nesta silla lembrome daquela frase de o que non será non mama, non? E recórdame neste caso porque o que non se pode pretender neste momento que a xunta actual invita en educación, porque se sería unha primeira, por un lado, e polo outro a pretensión de que actúe por oficio e ainda menos. Entón, o que non chora non mama ven a colofón de que non pide as intervencións é difícil que veñan solas. É unha pena que a verdade que as inversións en educación que se fixeron neste concello foran as intervidas no instituto ao meu ver innecesariamente e non se fixeran nas obras necesarias que o colexio da Alameda precisa. Mas iso non é excusa para que este na situación que está ese solar que está ben cedido coa intención do veciño que o cedeu, coa intencionalidade clara. Ainda que si concordamos co que acaba de expor Brais a respecto de que a saída máis razonable sería usar xa o propio espazo co que contamos, creo que o patio é bastante grande como para convivir a Galiña Azul máis o colexio. Sí que é certo que, al igual que a Río Común, o delegado que lle preocupa realmente son as plazas existentes na propia Galiña Azul e non tanto a capacidade que teñan, bueno, é verdad que sí que é necesario que teñan capacidade de ter un recreo digno os cativos, máis preocupante o número de plazas. De todos os xeitos, o noso voto vai ser favorable. Moitas gracias, Jacob. Ben, vamos a ver, eu estou prácticamente de acordo en varios puntos que fixo que son fundamentales para o tema da moción, sobre todo no tema da xestión e no tema da titularidade, sobre todo de que os servicios
despois, cando o Concello Teno, cando asumiu a Xunta de Galicia, bueno, pois, ben, entonces, partindo dese punto, a min me gustaría que no segundo, a segunda rolda, César me explicara, porque a verdade é que estou un pouco perdido co tema este dos datos, porque no Consello Escolar a directora dixo que no verão pasado pois iban a facer a Xunta de Galicia unha actuación nese espacio que o Concello lle conseguiu e polo tanto pois non se fixo. Despois tamén se viu no medio de comunicación no que se iba a facer un ascensor para que os rapaces puderan disfrutar do outro espacio pois que ali está. Polo tanto, é certo que a nos obriga a limpar. Eso é certo. E de feito, hoxe se estaba limpando, non está limpio na súa totalidade, pero que non acabaron, pero se está executando. Eso sí que o temos claro. Ahora, que non temos claro é se realmente o Concello é o que ten que facer ali esa aprobación. É dicir, nos entendemos que igual que lle cedemos o que é a titularidade do espacio físico onde se imparten clases, nos chegamos ao convenio co propietario e lle cedemos igual ao propio consorcio galego, non? Por lo tanto, a prova está que a directora dixo nunha reunión ali cos pais, no cal dixo que a propia Xunta de Galicia iba a condicionar ese espacio para defender os nenos. Por lo tanto, eu penso, sinceramente, e este grupo pensa que esa actuación lle corresponde ao propio consorcio ou a propia Xunta de Galicia, ben é certo que esa actuación non se faga, o Concello é o que ten que ter. Eso é certo. Pero, por lo tanto, a actuación de preparar e adecentar para que os nenos poidan salir ao patio e disfrute, se realmente non se lle dá outra solución, pois eu penso que é a propia Xunta de Galicia. Non obstante, a nos parece nos ben a proposta. Por lo tanto, a vamos a apoiar e me gustaría que no meu sentido que se aclararan estas situaciones. Ben, gracias. Sí, claro que se poden aclarar estas cuestións. En primeiro lugar, evidentemente unha administración pública para poder actuar nun terreno titularidade, neste caso cedida a súa titularidade na outra administración pública, ten que contar en primeiro lugar con unha licencia, un permiso, unha autorización ou cando menos unha comunicación de que ese terreno está cedido e a disposición de outra administración para levar a cabo unha actuación. Xa digo, nos pedimos hai 2 días a documentación que acreditase eso, non a recibimos, é dicir, non a hai. Por lo tanto, malamente outra administración pode levar a cabo unha actuación cando non coñece que a actuación ten que levar a cabo ou non coñece a disposición. A actuación sí, porque a actuación sí se lle comunicou. En este caso vou dicir que eu personalmente hai un mes contarei que estive reunido no Consorcio Igualdade e Benestar, comentarei tamén unha serie de cuestións referentes ao que se falou nesa reunión, que nesta ocasión, xa que da última vez, como vostede falaba de que aparecía nunha nota de prensa que se iba a facer un ascensor e que se iba a facer un cuarto de baño, que si se fixo, evidentemente, na reunión daquelas que tuvo este portavoz coa directora xeral de Familia e Inclusión, se falou dunha serie de necesidades que tiña a Escola Galiña Azul, entre elas o propio ascensor e o cuarto de baño. Se dixo por parte da directora xeral que se iban a estudar a ver o que se podía levar a cabo, e me imagino tamén que neste caso, unha vez que se falou coa directora do centro, tamén les comunicaría o que dice eu, neste caso concreto, teño a miña filla, vexo casi a diario, e podo falar con ela, comenta, evidentemente, que no seu día se enviaron ao consorcio arquitectos, un arquitecto que foi xunto coa arquitecta municipal a revisar o edificio para ver a posibilidade de construir o ascensor. En aquel momento se chegou á conclusión de que polas dimensións do edificio e a situación da escaleira non se podía construir ese ascensor. Por tanto, fixo o baño, non se fixo o ascensor. Pero agora vamos á cuestión que nos ocupa. Xa digo, falando do solar, en este caso concreto, como dicía antes, é moi complexo que ustedes como goberno dunha administración pública entenden que teñen que saber que se leva a cabo unha actuación nun terreo de titularidade de outra administración sin unha autorización. Ademais, repito, volvo a ler a estipulación terceira do convenio, que é moi clara. A
Aquí pon claramente que se autoriza al cesionario do Concello, porque está firmado como cesionario anterior alcalde, para que, por a súa conta e risco, realice as obras necesarias de adecentamento do terreno. O propio convenio estipula que ten que ser o cesionario o que leve a cabo esas actuacións. Evidentemente, se vostedes entenden que neste convenio fai referencia que ten que ser a Xunta de Galicia quen realice actuacións, pois, bueno, é unha interpretación que fan vostedes de todos os xeitos. Para que vexa, como dicía antes, falando da cuestión relativa a unha... Eu daquelas, cando fui aquela reunión coa directora xeral de Familia e Inclusión, sacamos unha nota de prensa falando de todo aquilo que se acordara naquela reunión, e por parte do goberno naquele momento pois se nos criticara bastante por facer isto. Evidentemente, nesta ocasión, eu tive hai un mes unha reunión co xerente do consorcio, podese preguntar, non hai ningún problema, e decidí non facer unha nota de prensa para evitar pois, ese malestar no grupo de goberno, pero iso que estamos aquí no pleno, si podemos falar desto. Aí transmitiuse, eu transmitínlle personalmente a cuestión relativa a estes solares de Valle. Ele nos dixo con absoluta claridade que, en primeiro lugar, o que está colocado abaixo, o poncho que está colocado no Patio de Educación, ese foi posto polo Consorcio de Igualdade e Benestar no seu día. En un verao que estaba no entorno vallado que hai de madeira, no verao foi retirado dali por Educación e posto no outro patio e botóse area no que é o entorno vallado. Ben, pois o propio xerente do consorcio dixo que se levase a cabo a explanación dese solar por parte do titular, neste caso do cesionario, o consorcio tiña moi sinxelo porque simplemente tiña que subir o que está abaixo, que é da súa propiedade, vallar con aquela propia valla ao solar e automáticamente te daba o patio condicional. Por lo tanto, nós evidentemente traemos esta proposta porque entendemos que se ten que levar a cabo a actuación que, dende o noso punto de vista, lle compete ao Concello, tal como marca o propio convenio, que é levar a cabo a obra civil, que sería simplemente limpar e esplanar ese solar, para que posteriormente o consorcio, evidentemente tras autorización, primeiro tras comunicación do Concello, e segundo tras autorización e licencia do propio Concello, puidese levar a cabo o acondicionamento dese solar para que fose utilizado como patio. Por eso se trae esta moción ao pleno. Pero ademais hai outras cuestións tamén que se puderon tratar nesa reunión. Evidentemente, como dicía o voceiro de Vivir en Común, como dicía Brais, hai moitas cuestións e moitas deficiencias neste centro. Unha delas, por exemplo, os problemas de climatización, que tamén se teñen referido neste pleno, en comisións en moitas ocasións. Ben, todo isto se lle trasladou nesa reunión ao xerente. A verdade é que a disposición para arranxar, eu creo, evidentemente eu non son ninguén para anunciar nada, ni moito menos, ni non penso facer, pero si se me transmitiu que ao remate deste curso se iban a levar a cabo unha serie de actuacións para a mellora da Galiña Azul, porque había disposición de fondos FEDER para o arranxo de centros da Galiña Azul. O único que tiña unha dúbida, porque non sabían se esa disposición de fondos era únicamente para crear centros novos ou para arranxar aqueles que xa existen. Posteriormente, unha chamada dixo que sí que se podían arranxar aqueles que xa existen, o cual nos entendemos, e non teño por que non creelo, evidentemente pois o tempo dirá si me mentivo ou non, pero si me trasladou que se van a levar a cabo actuacións de mellora de climatización, reposición de ventanas, para mellorar as condicións do interior do propio centro. En ese sentido, pois, entendemos que ao final, cando un se molesta, se desplaza, vai aos sitios, se pregunta un pouco recollendo o que dicía Xacobe antes, do que non chora non mama, pois cando ocorren estas cousas, ao final, pois as administracións tamén escoitan, atenden e intentan responder na medida das súas posibilidades. Por lo tanto, nos entendemos que o que tiña que ter feito o Concello de Ribadavia dende o 30 de outubro de 2014 era dar pasos para que ese solar estivese hoxe acondicionado e fose hoxe un patio xa para os nenos e nenas que están na guardería. Evidentemente, xa digo, nós pedimos toda a documentación, non se nos entregou, temos que entender que eses pasos non se dieron. Por lo tanto, tampouco quero dilatar máis a intervención á cuestión, porque creo que queda todo perfectamente claro. Nos entendemos que si se está de acordo con isto, non é simplemente votar a favor, que o agradecemos a todos os grupos que voten a favor, sino que por parte do goberno, evidentemente, si se vota a favor, esperemos que se den pasos para que isto se leve a cabo. Isto era o espírito da moción, nos entendemos que isto é algo que se ten que solucionar, porque ademais hai outra cuestión. Quizais tamén teríamos que preguntarnos, unha vez asinado este convenio, eu non sei, a verdade é que é unha cuestión casi menor, pero
vendo referencia que hai a referencia que se fai a que hai unha exención do IBI desta finca por feito de estar cedido ao Concello, que se iba a buscar unha fórmula para esa exención. Estamos falando que dende o 2014 ata hoxe, pois, bueno, non sei cal pode ser a cantidade, é diferente, pero esta finca, pois, está teóricamente, según marca o convenio, exenta dese IBI. Nos entendemos que eso, independentemente da cantidade que sexa, é algo que deixou de recaudar o Concello, pero o máis serio desta cuestión é que o propio Concello, aquí estamos a falar de que hai que dar pasos para conseguir as cousas. No seu día, o Concello, creo que foi el, ou eso entendo que foi o anterior alcalde, o que se moveu de algún xeito a buscar este convenio, non? A falar con este propietario e buscar este convenio para a cesión deste terreno. Do mesmo xeito, a xestión podía non quedar aí, sino que eu creo que o Concello de Ribadavia e o seu goberno tiña que dar un paso máis e falar co consorcio, comunicar por escrito como se fan estas cousas a disposicións dos terreos para que se levasen a cabo as obras. Xa digo, nos pedimos en reiteradas ocasións esta documentación, non se nos entregou porque non existe. Por lo tanto, pedimos que a partir da aprobación desta moción se den os pasos que se teñen que dar para que este patio sexa unha realidade e para que a cesión deste solar por parte deste veciño Concello de Ribadavia pois teña unha utilidade tal que como se asinou no convenio nos nada máis. Como dixen, vou votar a favor. Temos claro todos que un tema básico é que se implementar, para solucionarlo, pero creo que neste caso hai que ter unha vontade importante por parte de todos. Como vengo no plenario do Goberno da Xunta de Galicia, provoco unha reunión con o director xeral e o presidente do consorcio, señor alcalde, que facilite tamén por esa acordo, porque, como decimos, é unha base fundamental e aquí non podemos andar con política de... O sea, hai que estar con política efectiva. Provoquen vostedes unha reunión, desde este grupo teñen o apoio a esa reunión para solucionar o tema. Non creo que se xa verificado. Gracias. Brian, de Medio Común. Moi brevemente, agado ser concreto. Varias cuestións. O primeiro, agradecer ao portavoz do Partido Popular a súa xestión. Non sei se como portavoz da oposición ou como diputado autonómico, que non o sei, pero desde logo desde o meu punto de vista, quen debe exercer esta función é o máximo representante do Concello e a este grupo, a Rebelión Común, gustaríalle que fora o máximo representante do organismo municipal, o señor alcalde, quen exerza esa función de buscar unha solución para a cadena municipal. E digo isto non só porque detecte unha auténtica deixadez por parte da súa función o señor alcalde, senón tamén porque agardo que non sea o caso de que o máximo responsable do consorcio recibe a un compañero de partido e non o alcalde de Ribadavia, que eu entendo que debe ter prioridade sobre, inda que vostede sexa deputado autonómico, debe ter potestade e, por tanto, máxima legitimidade, porque nos representa a todos, para ben ou para mal, guste máis ou guste menos, que é o señor alcalde desta institución. Digo porque a mí gustame, e volvo a agradecer a súa función de mediador, pero non creo nos partidos institucionais e a veces o Partido Popular peca e exerce esa función a veces. Sei que no seu caso non con malicia, sino para resolver un problema, pero gustaríame que se recibira por parte do consorcio ao señor alcalde. Eso por un lado. Por outro, volvo a repetir o que xa dixen. Creo que a solución é outra, pero o noso grupo vai votar a favor desta moción. Creo que, ademais, que é a segunda vez que ven, xa o noso grupo trouxo no ano pasado, en finais de 2015, unha moción nese sentido, falaba de mellorar as instalacións da escola infantil, entre outras medidas que, volvo a recordar, se aprobaron, creo, por unanimidade neste pleno, era a de dotar de un patio para as crianzas, e desde entón, igual que outras moitas mocións, e así agora que o reivindicado como
escaño de alcalde no consistorio de Ribadavia non xa vai. Vou intervir eu porque o que hai que aguantar aquí é calcar. Tanto uns como outros. Eu non sei se creen as versións. Vostedes se creen a versión que acaban de relatar, dende logo, despois do que dixo do ascensor e do baño, dende logo xa é que apaga e vamos. Primeiro, hai que explicar unha cosa. Os nenos non poden acceder ao patio precisamente porque falta ese ascensor. Ese ascensor que se debatiu aquí é que parece que ninguén coñece a utilidade do ascensor. Porque precisamente o problema que teñen os meninos que teñen que salir da escola é que as señoras que atenden a esos meninos, tanto a directora como as demais profesoras, non queren pasar por unha estrada porque é a súa responsabilidade. E como non poden baixar por o centro que teñen porque non teñen o ascensor, non poden acceder a ese patio. Primeiro punto porque o cal, nin vostedes saben do que se está a falar. E, polo tanto, decir aquí que é responsabilidade do Concello unha cuestión que non ten nada que ver o Concello en arranxar un patio que evidentemente claro que fixa a xestión para conseguirlo. Pero de que estamos a falar aquí? Estamos tomándolle o pelo aos que estamos aquí ou de que estamos a falar? Porque pode entender que a xente que está no Partido Popular fala. O que non pode entender é a complicidade que teñen algúns para darlle ao alcalde o que non lle acontece. Porque xa está ben. Non, sí, porque a realidade da situación é eu non teño que descubrir aquí os funcionarios que foron a esas reunións que a xente do consorcio. Entendo? Nin teño por que dicir aquí cantos compromisos se tuveron por parte do consorcio. Non teño que dicir, porque en primeiro lugar non teño por que estar dicindo o que son conversas con persoas que despois negan as conversas. Entende? Eu neso teño unha lealdade ás persoas que venen con ou que van cos demais, porque non foron nin comigo, foron co anterior alcalde. E, polo tanto, esa é unha realidade. É unha realidade que, ademais, o terá que decir non neste caso ningún xerente, sino a máxima responsable, que é unha señora, non un señor. Por tanto, este alcalde sí que fala coa xente da Galicia. Por moitas cousas, non só por eso. Entón, xa está ben aquí de vir a manipular. Porque é un mundo ao revés. O sea, que non fai os deberes, que é o Partido Popular, lle ven aquí achacando ao Concello que non fai os deberes. Bueno, que estou indignado. É indignado. Algúns, claro, lle participan e ven moi ben esta historia, pero se vostedes o teñen moi fácil. Pero se tanta incapacidade hai deste lado, por que non se xuntan e se poñen aquí? Ou non teñen o valor necesario? Non teñen valor, nin vostedes nin vostedes. Claro, poñanse a gobernar. É tan sencillo como eso. Por favor, eu cando falo os demais non digo nada, estou Si aquí vimos a escoitar os demais, vimos a escoitar a todos, porque aquí últimamente parece que a algúns non se lle quere escoitar, parece que aquí só valen as opinións de uns. E aquí hai opinións de moita xente, de moita, que este partido é o partido mayoritario neste povo. Recordo, para algún que non lo sabe, claro, porque é así, claro, as opinións dos demais parece que non valen, porque parece que as opinións dos outros non valen. O que é increíble é, volvo a decir, que aquí se veña a botarlle a culpa a un goberno nunha cuestión que pertenece á Xunta de Galicia. É que o volvo a repetir, é que é intolerable. E ademais se manipule e se diga que a culpa de que pasen esas cousas dentro da Galicia Azul sexa do Concello. Home, se xamos serios. Primeiro, vostede, que tanto veo aquí e fixo un relatorio deso, sabe, porque vostede está falando de negociacións, sabe o que vai acontecer co Consorcio Galego? Sabe o que vai acontecer, que é parlamentario? Sabe o que se está negociando? Fago a pregunta, sabe? Non, conto yo eu. Sabe o que lle queren facer aos concellos? Sabe? Cobrarlle 900 euros por cada neno que teñan nese consorcio. Cousa que ningún concello está. Estánlle reclamando débedas de máis de 1 millón de euros. Iso é o que está acontecendo. E, polo tanto, nego o que están dicindo vostedes e vostedes. Porque é mentira. É mentira. O Consorcio Galego está... Home, por favor, falen vostedes que hacen nada. Que teñen a oportunidade de ir ali. Home, non. Por favor, estou falando eu. Vostede, estou falando eu. Estou falando eu e, polo menos, escoito os argumentos que non saben.
Porque esa é a realidade, e xa verá dentro de uns días como vai chegar ese documento a todos os concellos. Home, vostede, supoño que ten alcaldes afines que saben desa historia, pregúntele, e xa verá se eu minto. Se eu minto, digo vostede, e recoñece. Non minte, isto está falado xa aquí, non de acordo. Eso, pois estou dicindo que o problema é que vai desaparecer o consorcio. Xa non é un problema, pero non me interrumpamos, xa non é un problema dun pacto, non é un problema dun pacto, é un problema de outra índole. Bueno, pois entón non manipulemos aí. Estamos dicindo que non é unha cuestión de arranxar ahora un patio, é que estamos ao mellor que a disposición de que ao mellor pode desaparecer outra cousa máis grave. Igual que os cravos. Bueno, pero entón, non digamos o que non é certo. Non digamos o que non é certo. Vais, porque dende logo, eu espero bastante máis de ti. Nese sentido, polo menos coherente. Porque se o sabes, non podes caer neso. Non podes caer no que está dicindo o Partido Popular, cando sabes que está facendo o todo o contrario. Está facendo todo o contrario. Entendes? Entón, esa é a realidade. Eu non me meto. Vostede é o que dice despois nos medios de comunicación que lle manipulan os xornalistas. Non é? Xa lle digo. Entende? Entón, se ven vostede aquí é para que os que lle escoitan lle vean a gracia estar, a mí me da igual. Pero a situación é que é. Dille así. Entón, a mí hai unha cousa que aparte desto que me fai moitísima gracia. Aquí se dice, no, é que provoque isto unha reunión, que é moi fácil arranxar. De que estamos a falar? Pero se houve reunións, xa houve reunións infinitas, e máis, todos os acordos que hai desa escola que vostedes se levan reunidos saben perfectamente, hai un organigrama que funciona igual, que pode funcionar igual de unha escola de pais e nais, e polo tanto se lle trasladan os acordos. Entre eles, eses acordos se lle trasladaron moitas veces. E non diga vostede que é cuestión dun convenio, porque no convenio puña que se ten que adecentar e todo o demais. Claro, porque o Concello é o titular, pero quen ten que facer a inversión é a Xunta. Claro, como se somos nós os titulares do centro de saúde, pero non vai facer o Concello unha inversión de 3 millóns de euros. Eso sí que é manipular. Home, eso sí que é manipular. E algún ainda se ríe aquí. Claro, porque está ben pegarlle ao que está aquí, pero fagan vostedes xuntes e fagan outras cousas distintas, que son tan interesantes tanto. Porque digo eu, isto é así. O sea, a cesión dos terrenos é para que logo despois invirta a xunta. E se somos serios. Porque se non somos serios, venimos aquí a reírnos de decir cada un a tontería maior. E decimos o que nos pete e quedamos aquí moi ben. Pero a realidade é esa, e non é outra. E vostede o sabe perfectamente. Yo que me parece ofensivo que veña aquí e que digan o que ten que decir. Pero mire, para compromisos, eu vou facer unha cousa. Eu fago unha cuestión. Vamos a aprobar esta moción. Pero, máis de todo isto, implementamos un segundo punto, se a vostedes le parece ben, que unha vez que nos acondicionemos ese terreno que vostedes piden, unha vez que se acondicione, se proceda inmediatamente por parte de quen lle corresponde do que vostede dixo. En menos de que empece este curso ten que estar acondicionado, ten que estar en condicións de ser un patio. Ese é o compromiso que quero que quede claro tamén nesta tarde. Moi ben, pois cada un será perfecto, pero despois, se non se pero que conste en acta e que vaya na propia moción é que se non se acometen esas obras e se non se acomete a adecuación por parte do Consorcio Galego, porque ao mellor desaparece e tenemos que buscar outra solución. Non, se vai a ser do alcalde tamén, claro. Digo que se desaparece o Consorcio Galego como vostedes dicen, terá que cumplir o que lle corresponde. Sí, bueno, pois poñámoslo aí, poñámoslo aí para que despois quede claro que se non se cumpre tamén que a responsabilidade non se xa no alcalde. Estamos de acordo? Claro, perfecto. Ni miña tampouco. Digo, pois que quede ese... Usted reclamará a quien sea. Sí, eu reclamarei, pero digo, estades de acordo en que vai a ese segundo curso? Na moción, estades de acordo? Pois que se recolla e se explica. E así, cada un terá a súa responsabilidade despois, e non podemos vir a decir o contrario do que dixemos fai uns anos, como fai vostede. E bueno, simplemente quero
partido preso. Claro, usted dixo para censura non saber, son grande non dixo por qué. Pero si expliquei na intervención, por favor. Non sei por qué, non Por favor, sei. creo que o Non voceiro había socialista permiso, según vostede. No, creo que o voceiro socialista explico. Como eu Non sempre había nas permiso. intervencións, expliquei que, se me dá a palabra, explico eu outra vez. Non Eu hai problema. lle digo, vostede é capaz de afirmar, porque vostede é parlamentario galego, vostede sostenta un goberno que encarga destas cosas. A mí pregúntame por profesor, e voulle contestar se me dá a No, eu palabra. estou dicindo, vostede está en capacidade de decir que non vai a desaparecer o consorcio, que non vamos ter que hablar de outra cosa. Que está aí. No, que ben, estamos tratando do consorcio galego e estamos tratando do tema. Estamos tratando dun solar que pedimos que condicione o Concello. Eu creo que hai que reconducir. Claro, que condicione o Concello para facer o qué? Para facer o qué? Perfecto, pois xa está. Pois entón non manipule vostede, que é o que Mira, xa está. É a realidade da situación. Claro. Ben, ese segundo punto non é nin problema. Es que se incluye ese segundo punto. E así xa sabemos o cada unha a responsabilidade que ten. Moi ben. Sometemos a votación. Entón, entendo que é por unanimidade. Con ese segundo punto. Bueno, temos que... Vos estades de acordo con ese segundo punto. Non procedemos a votar a emenda, simplemente que se incluya xa está. Parece moi ben? Perfecto. Moi ben. Me parece ben que despois, dentro de 3 meses, espero non estar discutindo deste asunto outra vez. Espero. Ya risas de hora, vou se volver outra vez. Moi ben, pues pasamos a rodos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Non sei se tenes alguna moción. Moi ben. Manuel? Bueno, é verdade, temos preguntas por escrito. Vale, entón, para abordar as preguntas por escrito, si queredes, facémolo en función das que entraron primeiro, se vos parece ben. Que unhas non teñen resistenciado non aquí, non se tanto, este foi unha de hoxe. Las comisiones están muy representadas en tiempo y forma sobre el propio popular. Vale. Eso. Eu tenho unhas presentadas tamén entre os Porque no son con 24 horas de anticipación. Brais, hai que vouchas a contestar, pero xa che dixen unha vez, non son 24 horas de antelación. Para presentadas en pleno tienen que estar presentadas 24 horas de anticipación en pleno. non digo as que presenté hoxe, son as que presentei. Pero no eran ruegos. Hai robos Hai aí. que seguir aí. É igual, non tes problema que vou contestar. No, Pero quero decir que se as traedes ás 2 da tarde, eu a veces non podo contestar. Non comprenderé. Eso non me ríe. Sí, son preguntas y pensé que eran ruegos. Vale. Moi ben. Entendo que son isto. Pero a lo mejor lo otra vez sí que es el turno. É o mismo. Como que irades, por iso estou preguntando. Como vos decidades, senón eu resposto primeiro por escrito que é o que corresponde e despois seguimos. Sí, non hai problema. Pero como vos digades, eu non teño problema ningún. Entón, empezamos por algo do Partido Popular. Que son... Queredes ver vos as preguntas? Digo por procedimento. Vale. Bueno, pero non se puede. Se non le hace... ¿La quieres poner o...? Bueno, pois as preguntas son as seguintes. Siguen a día de hoxe sen pagarse os 545.698,70, exactamente, euros de obrigas pendentes que se recollen na conta xeral de 2015. Bueno, non as facer seguidas e despois desposto, vale? Cal é a relación dos proveedores aos que se lle deben estes 545.698,70 euros? Cal é a día de hoxe o plazo medio de pago a proveedores do Concello de Ribadavia? E cal é o importe económico de obrigas recoñecidas e pendentes de pago a día de hoxe, incluindo o exercicio 2015 e o que vai de 2016. Eu respondo a primeira. Non, xa se pagaron 118.000 euros, digo, pois que coller nota, 118.000, se queredes, digo, mellor para non esperar, 118.249,51 euros, do que restos de devedores máis importantes son Gas Natural Fenosa, co que se firmalizou un convenio que creo que xa falamos no anterior pleno de pagos que se está cumplindo puntualmente, e a Diputación Provincial, ca que temos pendiente un acordo de compensación parcial de débitos.
E cando falo dunha compensación, isto xa é cousa miña, de compensación parcial de débitos, é que habrá que saber quen lle debe a quen máis. Porque, claro, aquí se utilizan... Si debe disparar. Non é que deban, pero non van a deber máis subvencións, evidentemente, ni nada deso, non estou dicindo eso, pero nós temos unha reclamación patrimonial, por exemplo, de 300 e pico mil euros, como que podemos saber. Por lo tanto, como dice outro, cando a mí me digan o que me van a facer, como concello, non a min, como concello, eu tamén farei o que tiña que facer, por iso o ten que dictaminar unha interventora, neste caso, que é aquel. Vale, o segundo punto. Cal é a relación dos proveedores, que se achegarase a relación de débedas unha vez elaborada polos servicios técnicos do Concello, porque non tuvemos. E o período medio a pago a proveedores ao final do exercicio anterior é de 93,89 días. As obrigas pendientes de pago de 2015 a 2016 son 543.000 euros con 246,81, dos que a maioría están en fase de pago por convenio con acreedor ou compensación de débedas. O que estamos a falar, basicamente, son esos dois conceptos. Non vamos a pagar a fenos a todo, xa digo agora, porque estamos pagando puntualmente unha negociación que se fixo, que, por certo, non é nada fácil, como vostedes comprenderán. Se está pagando alrededor de 15.000 euros cada mes. Por tanto, eu creo que é unha boa negociación para non ter que abordar un problema grave, como se ten sempre e como se ten por parte de todos os concellos. Eu creo que é un convenio que se queren poden coñecer, que non hai ningún problema, e que poden ver, e creo que é algo bastante importante para as arcas do concello, para que non sufra. O seguinte, leo todo, si queren, o pasado 13 de maio de 2016 ás 13 horas celebrouse unha reunión na Delegación Territorial da Xunta de Galicia en Ourense na que participaron representantes das vilas termais da provincia Ourense, a directora da Axencia de Turismo de Galicia, doña Nava Castro. Nesta reunión ao que o Concello de Ribadavia estaba convocado, tratouse, entre outros asuntos, a señalización de vilas termais da provincia de Ourense, unha vez celebrada esta reunión. E segundo a información proporcionada por representantes municipais, puidemos comprobar que non asistiu ninguén en representación do Concello de Ribadavia. Cal é a razón que justifica a ausencia do alcalde de Ribadavia ou de calquera outro membro da Xunta de Goberno local en representación nesta reunión? Primeira pregunta, contexto. Este Concello se lle comunican as cousas formalmente. Explícome por escrito, ben se xa dun mecanismo ou ben se xa de outro. A min, dende logo, o digo, a min, dende logo, a min como alcalde, non me chegou ninguna comunicación oficial, o digo. E a min, como non é a primeira vez que ocorre que a Secretaria de Turismo, terei que chamala outra vez, cando non se me quere poner o teléfono, por exemplo, cando se compromete a que a volta ciclista teña unha determinada cuestión por aquí, e despois a cambien sin que eu faga o contrario. E digo porque vostedes eran coñecedores desa situación, que xa está ben de decir o que non é certo. Considero o alcalde de Ribadavia unha cuestión menor ou sin importancia defender os intereses de Ribadavia en reunións como esta, na que outros concellos solicitaron a colocación de máis señais indicativas de recursos termais municipais e modificación de colocación das mesmas. Por suposto que non. Como vou a decir eu que é unha cuestión menor? Si en primeiro lugar esta cuestión, como vostedes dicen, é tratada na propia Deputación Provincial, é unha das partes pagadoras e se fixo e se falou a proposta do grupo que eu son o portavoz. O que se ten que facer é, evidentemente, chamar ou falar con alguén que eu, se non podo ir como alcalde, pois habrá algún concelleiro que vaya. Como vamos a todas as reunións, por certo, a todas as que se nos chaman. As que non se nos chaman non podemos ir. Se hai algún interese que non vayamos, que o digan, pero non creo que fose así. Entendo eu. E despois, porque isto tamén é importante, que actuacións está levado a cabo pode demostrar documentalmente o alcalde de Ribadavia ante a Axencia de Turismo de Galicia para mellorar ou poñer en valor os recursos termais e turísticos do Concello de Ribadavia. Documentalmente, os que teñen que demostrar o que se fai será aqueles que acometen esas cousas. Por qué? Por que lle digo isto? Non se sorprende. Primeiro, somos os titulares de moitas das estradas onde se coloca a señalización. Nós, porque a proposta de outro grupo se preguntou, se fixo, éramos descoñecedores, evidentemente, porque noutros concellos estaba a señalizar, e nós fixemos as xestións oportunas, e por eso se veu a señalizar. Pero, sin tan siquiera ter a delicadeza de pedirle permiso a este concello.
nin siquiera trasladarlle a idea de que van a vir aí a señalizar, sin tan siquiera trasladarlle onde se van a ubicar por se o Concello ten que darlle algunha alternativa, porque ao mellor onde están colocadas, que esa é outra cousa que se lle trasladou, eu creo que vostedes compartirán que non están todas en boas condicións. Claro, non, si, xa, por escrito, si. Por escrito aquí, cada vez que se fale por teléfono, hai que escribir. Bueno, eso xa non sei. Vostede tamén, cada vez que veña a falar comigo, lle pedirei que o faga por escrito. Claro, claro. Quere que yo faga as peticións que faga. Se xa non sei. Eu non teño por que facer por escrito se falo con alguén. Teremos que ter unha conversación cunha directora xeral. Como digo, é que non sei a que estamos Usted está dicindo que a xencia de Ibai pode comunicar formalmente por escrito e vostede non pode comunicar por escrito as cousas así. Miguel, non dixen eso. Dixen que se dixen documentalmente, Miguel, se se ven, non se chama. Non sei se me está, se vostedes teñen a intención de tomar o pelo, porque a mí non va a facer. Xa lle digo, se eu teño unha conversa con alguén que ten un cargo público e teño unha relación, se xa telefónica ou se xa de outra forma, e me dice que vai a acontecer unha serie de cousas e se vai a cometer e despois documentalmente non se acredita, oiga, non será culpa miña, digo eu, non? Digo eu, se vostede actúa así noutras cuestións que están, non sei, eu entendo logo, non? Eu creo nas persoas cando estou falando, quero creer, ainda que sean de outro partido, quero creer, por tanto, dispararlle a quen non cumple, neste caso creo que quen non cumpliu non fun eu, xa está ben, tomarme o pelo a un, digo eu, non sei, porque, non sei, a mellor terían que preguntar vostedes por qué, pero non se preocupe, que de aquí en adiante, cada conversación que teña con calquera de vostedes, cada representante público do Partido Popular, chamarei ao secretario para que tomen nota de que estou falando no teléfono. Si é o que queren. Claro, é que isto non é serio, por favor. Non é serio. Digo eu. Entón, ou gravarei as conversacións. Terei que gravar as conversacións e que ser. Porque a verdade é que isto xa clama o ceo. Xa clama o ceo. Non hai máis. Era robos, son robos que hai preguntas, No, pero as preguntas foron de hoxe. Os robos foron de hoxe. as preguntas que me teche de hoxe que son do 26 de maio, vale? Xa che digo que eu non teño problema en respostarche. No, pero se se parece, cando me toque, cando se todo o turno, fago todas. Empece Manuel, despois Vale, se faz as preguntas, non os robos. os robos si podo tamén. Entendo que non fai falta, pero bueno, entendo que ao estar por escrito xa damos conta deles horas, se os quero facer, xa se traslada a secretaría, se é o que queres que conste, non? Porque vai costar. Ora, se o queres facer non hai ningún problema, non hai ningún problema. Vale, non hai ningún problema. Manuel. Vale, empecemos con os robos. Bueno, xa comentei outro día nas comisións informativas, robo que entendemos toda a circulación que temos que poñer en valor a nosa Plaza Maior. Entendo que hai vecinos na zona e nós que utilizamos a Plaza Maior todos, que como ocurre en outros concellos ou noutras capitales de provincia, tenemos que tomar unha determinación ao respecto dos monopatís, patinetes, balós, pelotas. Sabemos que é un tema delicado, pero bueno, está por encima de todo o benestar da xente que está disfrutando do entorno da partida. Entón, eu pido a todos os membros da corporación que tratemos de tomar unha determinación ao respecto. Ben. Rogo de outra vez ao conselleiro de servicios que están pendientes de retirar os paneles informativos, que está chegando o verano, que vamos a ter, como outros anos, previsiblemente, moita xente visitando o noso pobo, e que sería importante retirar esos paneles, o igual que o arreglo
das fontes. Tamén recordarle a limpeza do camiño da estación. Xa sabemos que ao mellor non é unha cousa nosa, pero que vamos a deslucir cando veñen os turistas, ese camiño leva un impacto de inverno cheo de maleza e de residuos que se consideran a dióxido de carbono. Pero a cuestión é que quen vamos a levar o mal nombre vai ser o Concello de Ribadavia, vai ser a Renfe. Tamén sería o último robo, se termino tamén, pintar os pasos de cebra que están bastante deteriorados, sobre todo na zona, en varias zonas, particularmente na zona do cruce, que conocemos todos, donde se comeza a Rua do Carballiño, que é unha zona tamén moi frecuentada, que é utilizada por dar un repaso os pasos de cebra en Xibán. Vale, se eso algo podo facer a pregunta, xa contestame cando queira. Estuve mirando alguna documentación da que se nos facilita a todos os portavoces. Non sei se comentei outro día, xa de unhas actuacións que hubo na FOD, unha suministración sempre da mesma empresa, que cifran cantidades bastante considerables, que eu creo que se deberá tomar, non sei, alguna determinación ao respecto. Por exemplo, hai aquí servicio de renovación de puntos de alumnado na FOD por importe de 2.745 euros. Os puntos de alumnado da FOD son todos... Despois tamén hai outra pregunta de un traballo de hormigonado no Camiño da Veronza por importe de 3.300 euros. Eu vi casualmente ese hormigonado, pouco máis son de 80 metros cuadrados. Quería que se me pode facilitar a factura especificando, parece exagerado, porque o ademais trabalhei no sector tamén, o metro cúbico de hormigón ronda os 70 euros. Por último, que fecha esa factura? Pois é a relación de... Estaba no cajetín deste mes. Da resolución deste mes? Sí, a resolución deste mes. Por que importa? O 3.300 euros. Por iso rogo que xa sabemos que os recursos que temos son limitados, entón pois temos que optimizalos. E por último, teño aquí outra pregunta, se termino, de UAB Montusa, adquisición de billetes de avión para a compañía teatral que actuará na MIL 2016 por importe de 6.754 euros. Se pode dicir que esta empresa é o Rodaría, que temos aquí dúas ou tres empresas al menos que se dedican a, entre outras cousas, a facer de intermediarios como empresas como a que temos aí na Plaza Maior ou historias, pois que o Rodaría que se deixaron os cartos un pouco. Nada máis, non creo que iso. As duas primeiras contéstache, Manuel, cando realmente recabemos información. É moi probable que na de Afos sexa un erro, non creo que sexan tantas luminarias, e a veces veñen con unha característica dun sitio determinado sin vir todo especificado. Pero hai que ver, non o sei porque as facturas non as teño todas na cabeza. Me comenta Javier que o hormigonado posiblemente sexa de outra etapa anterior, porque neste mes non, que non recordo non fixemos nada aí. Non sei que se fixera. Pode ser cando se paga, non cando se Pode ser a factura de exame, que fecha que se pagará. Pode ser eso, pero Pero vamos a mirar e aclaramos. aclaramos que non hai ningún problema. E con respecto ao que dices dos billetes, eu encantado, pero hai un problema cando sean de aquí para lá, pero cando son do estranxeiro para aquí, nós non nos encargamos. Explico que son venen eles, son os que os quitan, son eles que venen aquí, vai dentro do seu contrato, aí evidentemente nós non se podemos decir que os compren aquí. Bueno, é complicado, porque
porque moitas veces non sabemos nin quen é o único que está a falar, estamos a falar cos agentes que lle corresponden, non? Eles son os que se encargan dese tipo de cuestións. Ahora, cando é ao revés, pois, me parece ben. Xa se procura facer con todo. Vale, gracias, Nora. Brais, Gracias. sí. Empiezo polo rogo que presentamos o 24 de maio, continuo polo rogo e as preguntas presentadas hoxe por escrito. O 24 de maio, bueno, o primeiro, fundamentalmente este grupo quere trasladar a este pleno a necesidade de que se implementen todas as propostas e mocións que se aproban neste mesmo pleno. Xa foron unhas cuantas durante esta legislatura, quero facer moi brevemente mención por arriba. Primeira, celebrar as propostas que o noso grupo Reunión Común fixo para introducir nos orzamentos de 2016, que foron respaldados por o noso grupo e por o propio goberno. O primeiro proxecto de compatibilidade da xornada laboral na liña azul, incorporar 12.000 euros para melloras e reforma da Casa da Cultura, no caso de Francelos, Centro Social de San Pablo, e reforma dos vestiarios do Auditorio do Castelo. Lembrar tamén que nestes mesmos orzamentos se falou e se aprobou a reparación de Beirarrúas Muñoz Calero. Recordar que se aprobou tamén unha moción para que o Concello solicitara a xuntanza e se transmitira reforma e instalación de 3 rotondas na Nacional 120, así como a colocación de barreras protectoras. Sí quero facer unha pregunta respecto a este rogo, relacionado con este rogo, si esa reunión que despois que se aprobara a moción tivo lugar con o responsable do Ministerio de Fomento para tratar este punto. O mesmo unha moción que se aprobou no seu día, a proposta nosa de plan de actuación de control das colonias de gatos nas rúas, garantindo a súa protección ao respecto. O mesmo para moción de posta en marcha da rede municipal de suministro de agua e saneamento, da rede de sumidoros, nos núcleos de poboación, fundamentalmente todas as áreas os eixos, sabendo que ademais se fixo boa labor no sentido de ir ao inmediater do pozo de Barreno. Tamén a moción que antes falamos da eliminación de melloras de instalacións na escola infantil e moción de outros grupos que o anterior compañero de compromiso con a EFE xa mencionou. Todo isto é un simple rogo para que se teñan en conta e unha última apreciación ao respecto é recordar que a mocións aquí aprobada non pode ser nin brindes ao sol nin papel mollado, que aprobar unha moción significa adquirir un compromiso de executar o acordado polo pleno e que a realidade é que os acordos na súa maioría no que vai de legislatura que vamos para un ano non se están a executar por parte deste goberno. As excusas poden ser moitas, mas agora non é o momento para o debate. E procedo co rogos e preguntas que si registramos hoxe. A primeira sería solicitamos que o proxecto de reforma da Gran Outeiro de Francelos sexa levado e tratado nunha comisión de seguimento análogo na súa composición e funcións a comisión de seguimento do plano especial do casco histórico de Ribadavia. Queremos fazer unha pregunta a ese respecto. Cal é o estado de expediente das obras da Gran Outeiro neste momento, despois de que o noso grupo solicitara dar cumprimento á solicitude feita polo Servicio de Patrimonio da Xunta de Galicia? Reiteramos a nosa solicitude feita o 24 de maio sobre o cumprimento da solicitude do Servicio de Patrimonio e reiteramos a solicitude feita xa por escrito de elaboración municipal de informe técnico sobre o antigo camiño Ribadavia Melón, tamén como producido como camiño real. E cando decimos informe técnico municipal, referímonos cando menos que teña en conta a situación legal, a propiedade, o valor patrimonial, as obras permitidas e as obras prohibidas no mesmo. Volvemos a decir, xa saliu nos puntos anteriores, solicitamos, en aquel pleno volvemos a facer que se faga, se solicite a reunión con Confederación Hidrográfica
outra pregunta é o contido do encontro coa Confederación Hidrográfica Miño-Xil que tivo lugar esta semana. Reiteramos de novo a solicitude feita no pleno anterior do paso de peóns na rúa Avenida de Redondela e Rúa Eladio e queremos facer tamén unha pregunta. Queremos saber se empezou o inicio e xestión deste trámite. En relación tamén a unha solicitude do pleno anterior respecto ao plan de mellora turística de Ribadavia, queremos saber tamén, outra pregunta, se se comezou a súa xestión en algún dos puntos. En relación á solicitude tamén feita no pleno pasado, queremos saber cal é a situación da intervención prevista para o entorno da Capela de San Xés, arranxo dos camiños coñecido como Aldea. Lembremos que facía falta permiso e autorización de patrimonio e facer a pregunta, unha segunda pregunta, disculpa, sería relacionada con isto. Que información hai, por menos se nos poden dar información sobre a sustitución, parece ser, eu non o teño confirmado, de que estación foi sustituída por unha intervención en San Cristóbal. Gustaríamos saber en que sitio concreto. Retomar a solicitude de tomar medidas de protección do camiño Río Ave en Travelanza de Desembocadura do Río Miño. Volvemos a solicitar a que se proceda a selar unha tubería aberta na rede de tubaxe pozo existente no Parque Roblo. Falábamos de que con perigo, sobre todo para as crianzas, que é moi fácil abrir, porque ten unha tapa moi fácil de abrir, bueno, non unha tapa realmente, é polihispano. Solicitamos tamén intervención de limpeza, decir que ademais que gustaría que sese un robo facer mención a boa labor do equipo de limpeza de traballadores do Concello, en época de, sobre todo, de que medra moito a erva, pero como sempre nunca é suficiente. Esta é unha reivindicación que o noso grupo fixo reiteradas veces, de novo, limpar a zona do Parque Robla, que sí é certo que se cortou a erva, pero non se contaminou a erva seca, lo cal o aspecto tampouco é bo. E as inmediacións da pasada da Foz, a limpeza é francamente mellorable, incluído o túnel e as escaleras, está bastante sucio. Solicitamos de novo a limpeza da zona Rúa Vendaval, entre a Casa Sindical e o Parque apoio do ferrocarril, e a sinal de entrada a Ribadavia está moi sucia. De novo, xa solicitamos no anterior pleno, gustaríamos tamén volver a remarcarlo. Solicitamos o mesmo para a Porta Nova, que vemos que o seu estado de bo. Volvemos a solicitar que se inclúa na página web enlaces a ruta do Miño, ruta separada, donde o noso Concello é unha parte líder neses proxectos. Volvemos, despois da solicitude, para que se proporcione aos grupos municipais. Esta solicitude foi feita no pleno anterior. O noso grupo recibiu a semana pasada unha resposta respecto a un espazo para poder traballar e desenvolver a labor de oposición. Díxosenos que se iba a proporcionar ese espazo e que sería esta semana. Queremos saber se iso é así, ou se hubo algún problema e vai a tardar máis. Solicitamos de novo a limpeza na fachada superior do cemiterio, o mesmo para a recollida de contenedores e o mesmo para ampliar o horario do cemiterio para que pase das 19 horas na tempada estival ás 9 horas. E solicitamos tamén limpeza da parte traseira a que linda co campo da feira, porque ali está cheo de restos do uso do cemiterio. Unha pregunta respecto á acta da Xunta de Goberno do 9 de maio. Aparece un escrito oficial. Gustaríamos saber o seu contido a cual comunicando escrito da remisión de contestación a requerimento efectuado pola Inspección e Vixilanza Sanitaria da Xefatura Territorial de Sanidade. A pregunta é saber cal foi a motivación de dito requerimento da Xefatura Territorial de Sanidade.
Outra pregunta é se neste Concello temos constancia de que a Deputación ou outras institucións están empregando o material coñecido como glifosato para a limpeza de cunetas e beirarrúas. No caso de que así sexa, a este grupo gustaría que se evitara. Temos un robo que é, unha pregunta é saber se están xa as contas da Feira do Viño 2016 e no caso de que estean, gustaríanos ter acceso a elas, e temos diferentes preguntas sobre algunhas facturas, alguna coincidente coa exposta polo compañero de Compromiso por Galicia, e son varias. Son todas facturas nas que temos solicitadas por valor de 170.000 superior a 170.000 euros, dúas empresas, Amando SL e Aopil SL, dúas facturas, como todo o mundo sabe, en Ribadavia, ligadas estreitamente ao expresidente do Partido Popular de Ribadavia. Gustaríanos, no seu día, factura de Aopil con data do 3 de xullo de 2015, que fala do seu concepto de certificación número 1 de acondicionamentos de camiños por importe de 64.363. Pedimos que o concepto desta factura sexa máis detallado para termos como coñecemento a que se refire. Entendemos o noso grupo que se refire á certificación número 1 do conxunto da obra, pero pedimos que explicite con máis precisión o concepto da factura. Preguntar se vai haber unha segunda certificación. Entendemos que esta sería a total, porque entendemos que do camiño do río. Factura da Aopil, pero gustaríamos, repito, o robo. Non é máis detallado o concepto porque son conceptos difusos e da mesma maneira que o anterior portavoz de Compromiso tiña dúbidas sobre o valor do formigón, a este grupo tamén lle suscita moitas dúbidas estes conceptos tan difusos. Factura de Aopil con data 30 do 10, con diferentes conceptos referidos a arqueta, limpeza, preparación de terreno, instalación de formigón, o mismo. O noso grupo pide se concrete tamén o lugar da acción, porque non aparece na factura onde se fixo. Omítese, pode ser que se deduzca, pero non aparece concreto. Pedimos se concrete. Unha nova factura de Aopil SL con data do 31 de agosto, tamén con diferentes conceptos referidos á reparación, recrecido de pozos e arquetas do hormigonado de Tarreo por importe de 3.049,20 euros. E de novo o noso grupo pide que se concrete o lugar da acción e as obras de dita factura. Factura con data do 30 do 10 de 2015 esta, concepto de reparación realizadas campo de fútbol de Kings por importe de 1.678,19 euros. O noso grupo pide que se concrete detalle o concepto da acción dita factura, porque non aparece detallado. E por último, factura de Aopil SL con data 31 de xaneiro de 2016 e factura de Aopil SL con data 29/02/2016 con diferentes conceptos tamén referidos á pasarela da Foz. A primeira de 1922 e a segunda de 3109. O noso grupo quere coñecer o motivo de que esta data destas facturas sexan tan serodias en relación á data da acción que aparece na propia factura. O noso grupo, por suposto, con estas dúbidas non pretende verificar que se adxudiquen continuamente obras a estas empresas ou a outras, todo o contrario, pero queremos estudar os conceptos e facturas así como a justificación das mesmas. Sen máis, moitas gracias. Ben, Brais, non se contestar o tema este do convenio coa Deputación, o tema de facturas, e pois se che pasa a contestar ao alcalde todo o relatorio. Vamos a ver, con respecto ao tema da actuación do tema da Deputación, cando se llegou a cabo na comisión, te fixeche unha pregunta, eu trasladei a túa inquietud e a túa pregunta a falar co arquitecta,
si realmente esa era a actuación idónea para aquel espacio. Me dixo que, bueno, que entendía que patrimonio seguramente ese tipo de actuación non lo permitiría, entón dixen que lle fixera unha consulta a patrimonio que tipo de actuación. O cemento prácticamente, bueno, eso era un tratamiento deste tal que o permitiría, entón a idea é facer a actuación que permita patrimonio nese espacio. E con respecto a onde se trasladou, pois mira, esa actuación se trasladou a 3 sitios. Na zona do Matiño de Cristóbal, a Franqueirán, na zona, é dicir, o camiño que vai desde a carretera principal hasta a antigua etapa, que estuveron limpando e van a buscar o luz, e despois, a semana que ven, tamén se vai fazer a actuación da baixada á barca desde o ponte do ferrocarril hasta onde se limita co espacio que hai ali de Fermín. Esas son as. Con respecto ao tema da factura, é verdad que é un importe importante, pero alguna se numeraxe con respecto a un proxecto que este ano vamos a ter, é unha partida cerrada. Despois hai unha, estuve en Chaleña, unha de 1000 e pico euros aí de aumento que foi en Santo André, cando se fixera outro proxecto, non entraba todo o espacio ali onde está a iglesia, onde está a fonte, se aumentou ali, e despois hai varias de aumento, sobre todo na pasarela da Foz, que cando se fixo o proxecto coa Diputación, pois se fixo un aumento máis de obra. É dicir, en líneas xerais, che contesto, pero, é dicir, nós che vamos contestar puntualmente a toda a relación que faz de preguntas, como non debe ser de outra maneira, non? E algunhas delas non son deste exercicio, son de exercicios anteriores que se dixo que yo pagaríamos dilatado no tempo, lo aceptou, pero bueno, non hai ningún problema en todas as preguntas que faz, che contestaremos, e me parece ben que a partir de agora se concrete sobre todo a acción e o lugar para que quede a cousa clara. E con respecto ao campo de Quins, pois foron 2 calentadores que estaban en mal estado, foi unha chave mezcladora e foron pois 1, 2, 3, 4 luminarias e reparar a entrada da enerxía eléctrica xa co cable tiña un trozo que non estaba nas condicións adecuadas xa que rozaba contra o poste ali do pabellón. Con respecto a outro, pois che contestaremos por escrito ou mismo a escollo e che explico personalmente como di que e eu con respecto a iso xa nada máis que os rogos, evidentemente, pois, son rogos e como tales así os entendemos. Cal é o estado do expediente das obras da Granxa de Outeiro neste momento, despois de que o grupo solicitara dar cumprimento á solicitude do Servicio de Patrimonio? Pois, evidentemente, o que xa estaba elaborando naquele momento a técnica municipal, como vostedes saben, que é solicitar a paralización en base ao que había dito Patrimonio. Por tanto, aparte de que o solicitara vostede, evidentemente aquí cando chegan os requerimentos se cumplen. Son reiteradas as cuestións, pois xa se toma en consideración. E con respecto á Confederación Hidrográfica, queremos saber se esta xestión se fixo. Eu lle digo que sí. Con respecto ao dos pasos de avións, iniciouse o proceso para a súa instalación? Evidentemente non. Con respecto á pregunta, queremos saber se se iniciou alguna das propostas con respecto á mellora turística de Ribaire. Pois sí, varios proxectos que espero que cando estén aceptados vostede teña ben incluílos dentro das partidas que teñamos que modificar aquí. Se vostede considera prioritario e se non, pois vote como votou anteriormente e abstenese. Preguntamos en que situación se atopa este proxecto, se houve comunicación do Servicio de Patrimonio da Xunta de Galicia en Ourense como administración. Eso xa contestou Javier. Señalización de Sansés, unha papeleira, preguntamos se se tramitou algunha demanda. Pois evidentemente o faremos cando acometamos o outro que tuvemos que paralizar para enviar ao patrimonio a proposta de Ribeiro Cunha. Unha vez máis solicitar, tamén entendemos que son solicitudes o que son preguntas. Vamos a pasar ao número 18, que son despois da solicitud de proteccións pois os espacios públicos, pois a disposición dos grupos,
pois en breve os compañeros están reformulados, se falou con algún dos traballadores que evidentemente se teñen que cambiar e pronto se lle pasará. Cal foi a motivación de dito requerimento da Xefatura Territorial de Sanidade? Non sei cal foi a motivación, porque nas motivacións non entro, evidentemente as motivacións se sabrá cada quen competente porque o son, o que si sei é o que nos envían, é o que nos fan chegar, e o que nos fan chegar é que temos que limpiar os depósitos e así o que meteremos, por iso a toalla fai o que fai. Eu nas motivacións das outras administracións non podo entrar, porque xa digo que non son competentes para entender as motivacións. E nada máis con respecto a vostede. As facturas, pois allá se entregará a Javier, como lle dixo, e se non vostede, como concelleiro, evidentemente, para acceder a todas. Sacobe? Cumplese un ano estes días do remate da campaña electoral pasada, na que chegou a ser alcalde, e unha das cuestións que se nos vendía na campaña era que estaba a piques de asinar un convenio con Adif ou con Renfe, non sei moi ben cal dos dous, pola adquisición dos edificios, bueno, non sei se a adquisición ou los termos que eran, los edificios que están ao pé da estación de ferrocarril. Preguntar como está iso. Un rogo e tamén unha pregunta, se teñen pensado aplicar algún plan serio e reunir aos grupos para pensar no conxunto que camiñe cara a paralización da vaga de despoboamento que está a sufrir o Concello, porque é un plan de vital importancia que non só se pode circunscribir a natalidade, senón que vai máis alá e que é necesario sentarse a falalo, se teñen pensado xa facer algo nese sentido, e se non, pois animalos a facelo. Do mismo xeito, preguntar se teñen algunha intención de fomentar ambos os dous ciclos instalados neste momento no noso Concello, de viños e aceites e o secundario de viticultura. Se non o ten pensado, fale co resto de DOs da provincia para implementar a demanda destes ciclos, que eu creo que é unha cuestión máis que do centro, unha cuestión política que nos interesa como Concello, incluso como comarca a nos e a outras comarcas da propia provincia. Bueno, vou tirar un pouco para casa agora. A fonte da Quinza, esa fonte que se fala tanto neste pleno, que se falou tanto nestes plenos, está a día de hoxe sin funcionamento, que se pase a arranxar se é posible. Na propia Quinza tamén, o baixar do río, hai uns sumideiros que están a botar auga para fora de seguido e é necesaria a súa actuación, entendo que a cometida que pasa por ali. O mesmo sumideiro de Merelles Cauda, creo que se chama Rúa, que leva para 3 meses botando auga fora e é necesario tamén amañar. E se ten pensado facer algunha actuación de posta en valor, non digo de amaño ni mellora, que consta unha serie de cartos, sino de posta en valor da ponte que cruza o Maquián Salto da Reus. Moi ben, pois mira, contesto. O convenio con Adif podemos firmar cando non te haga. Tan sinxelo como iso, porque eles están dispostos a cedelas, non a vendelas, porque non se poden vender, entre outras cousas. Eso é xestión que está feito desde fai moito tempo. O que ocorre é unha cousa, que se fixe outra gestión con quen lle corresponde, que é, neste caso, a Consellería de Vivenda, para se hai algunha línea de subvencións para rehabilitar, evidentemente, esas vivendas, ya negativa a elas é que, de momento, ese tipo de convenios que non se fan, como non se fan os de rehabilitación do casco histórico. Por lo tanto, para non incurrir
nunha cuestión como anteriormente, é que eu teña un convenio firmado e despois se me bota a min a culpa de que non a cometemos o que teñen que cometer outros, pois evidentemente cando teño o compromiso da inversión eu firmarei o convenio. Antes non, pero podese firmar cando queiramos. Si quere, invito a vostede a que veña comigo, pero se non me quero, a que podemos con Arifa se habrá como un plan serio de despoboamento. Pois sí, eu invito-os a sentarse cando queiran, pero eu creo que ten que ser un plan serio non aquí, ten que ser un plan serio en toda esta provincia. Este que fala tamén o dice así, porque evidentemente pouco podemos facer desde aquí. Só dixen outro día, nunha cuestión que tuvemos aquí con respecto ao que se nos ven vender, só dixen unha vez, de que o paro baixa neste concello. Claro, eu podría salir, como fan algúns, e decir que baixa o paro. Baixa o paro porque evidentemente hai menos xente. Eu non son de alardear dese tipo de cousas, son bastante honesto, bastante sensato, ainda que se diga o contrario. E, por lo tanto, o que lle digo con isto é que non vale de nada que nós lle quitemos poboación a Arnolle ou a Beade ou viceversa. O que temos que facer é outra cousa. E outra cousa que as competencias do Concello son moi limitadas. Por lo tanto, eu dispostos a falar que eu sentos cando queira, eu teño ideas e vostedes as que me trasladen seguramente se as sen boas e se as podemos levar a cabo estupendo. Pero eu, dende logo, non teño a fórmula para parar eso. Nin eu, nin polo que se ve moitos gobernantes de ningún partido. Por tanto, eu farei o que vostedes me piden sin ningún tipo de problema. Preguntar o tema de viños e aceites e todo o demais, por suposto que sí. Unha vez que se implementou por parte de quen lle corresponde, que vostede entenderá que tampouco este Concello, eu farei o meu traballo. Con respecto á defensa das DOs, por suposto que sí. E digo máis, eu traballarei nestas eleccións que veñen dentro de poucos meses para que precisamente cambie o goberno da Xunta. Por qué? Porque entendo que a DO do Ribeiro está totalmente maltratada sistemáticamente desde que fai moitos anos con respecto a outros. Por tanto, isto que lle fala sí que vai exercer para que o Partido Popular perdese maioría absoluta. Non sei outros, pero eu sí. Por tanto, eso fareino con que corresponde no seu momento. A actuación se posta en valor da ponte. Pois se lle digo a verdade, terei no que consultar, porque hai un problema, que evidentemente como a estrada, que só vai ser titularidade de quen é, a posta en valor do tema, vamos a ver como é. Non o sei. Falas do Macians? Ti falas da... Pensei que falaba... Non, que para, Marta vai ser un ambulatorio. Falas do Navais? Vale, perdón, pensei... Perdón. Por eso preguntei, de que hai outro que pasa por os Macians e que está en mal estado, por eso digo. A outra ponte. Dices a ponte romana, medieval. Esa é outra cuestión, que eu entendía esa. Non pasa nada. Que non o sabía, por eso, como non o sei, non se pode contestar. E que a outra, nos veremos ni siquiera, son sincero, ni siquiera se custa catalogado. Habrá que ver. Por eso non... Por eso digo. Non hai ningún problema neso. Pensei que se falaba da outra, que por certo está bastante mal. E hai que... algo hai que facer. O pasaporte, claro. No, a esta... A veranza non é a outra, ya que pasa por arriba. Entón, hai que seguir. Vale. César. Sí. Vamos a ir unha serie de robos e unhas preguntas. En primeiro lugar, os robos, vou intentar ser breve, vou a comenzar pola acta do pleno anterior, vou a ler os que ali se solicitaron. Se solicita que se restableza a sinal de paso de peón existente en San Cristóbal no cruce da carretera da Veiga. En febreiro aprobouse unha moción para a colocación dun paso de peón nas confluencias das rúas Martínez Vázquez e Otero Pedrallo, polo que se solicita que se execute o acordo. Se nos había falado nun informe da Policía Local, como xa recordei no pleno pasado. Pasou outro mes máis, ainda non temos o informe, ni sabemos nada sobre esta situación. Rogaríamos que se coloque un espello na saída da Praza Maior co obxecto de mellorar a visibilidade dos condutores. Rogamos tamén que se arranxe o socavón existente na rúa Vendavales, averigua que se debe o mesmo. Tamén, como fixéramos no pleno anterior, rogamos que xa que non se recibo o control de acceso ao casco histórico, todo lo basado nun informe da Policía Local, solicitamos que polo menos se decente, reparen os volandos e
xa que non están no estado óptimo para ser entrado ao casco histórico de Ribadavia. Rogamos tamén que se proceda o antes posible a darle unha limpeza un pouco profunda a rúa Tres Mesóns, que temos bastantes queixas do estado no que se atopa. Despois temos unha serie de preguntas. En primeiro lugar, nos gustaría, tivemos coñecemento de que o luns 23 de maio na librería Couceiro en Santiago de Compostela se presentou o libro Guaxe Carmín, que foi o gañador do premio Abrente de textos teatrais do ano pasado, unha obra de Esther Carrodeguas. Naquela presentación non vimos a ninguén do Concello de Ribadavia, do equipo de goberno. Nos gustaría saber por que razón cando o Concello de Ribadavia é quen sufraga a cantidade económica deste premio. Entendemos que debería estar presente nesta presentación. Entón queremos saber cal é a razón. Nos gustaría tamén, isto máis ben é un rogo, pero vemos nas resolucións da alcaldía desta sesión as que aparecen diferentes gratificacións a persoal colaborador da Feira do Viño, veñen con conceptos 650, 600, 750, 960, 800, 600, e non se sabe exactamente de que persoal se trata, que labores eran. Vale, perfecto, non pon nada dun anexo. Por eso preguntamos, porque nos queremos conocer hai un anexo, pedimos o anexo. Por último, unha pregunta chegou hoxe ás nosas mans, unha comunicación de Asociación de Vehículos Clásicos Comarca do Sar. Nesta comunicación nos dicen que, se dice que se estaba programando un evento desta asociación para o día 29 de maio e que pediron, vou ler textualmente o que pon aquí nesta comunicación, tras pedir permiso de entrada con los vehículos históricos a Ribadavia y tras hablar personalmente con la señora María, en este caso Lucía Santí, concejal de Tráfico y Turismo del Ayuntamiento, hemos recibido la total prohibición de entrar en el casco de Ribadavia, según indicaciones de esta señora. Ya sería un permiso para algo similar a un señor llamado Yago para el mes de septiembre y a nosotros nos lo niega. Queríamos saber cuál es la razón. Aquí para un colectivo de alrededor de 150 personas que estarían presentes este 29 de maio en Ribadavia. Entón, xa que se negou o acceso, queremos simplemente coñecer as razóns. Nada máis. Moi ben. O que vostede pregunta da presentación, iba a asistir a concelleiro, surgiu un imprevisto e non pudo facer. Por lo tanto, foi un momento e non pudo conocer. Non ven o caso de solución e non que está justificado porque é eso. Asociación de clásicos, porque creo que non me queda nada porque o resto xa lle contestou o secretario. Eso non é así. Eso non é así. Por lo tanto, porque hai unha parte a maiores do que explican aí, non sei se ya trasladaron a vostede, porque eu xa vi no escrito dicindo o típico, que claro, por culpa deso non habían podido vir, a non sei que, non vou dicir o nombre do hostelero, porque non sei que non sei tanto. Aquí non se lle proíbe a entrada a ninguén, sempre cando o que non pretenda é meter 100 e pico vehículos na Praza Maior e as terrazas as teñamos que levantar e cousas similares. Entende? Entón, lóxicamente, nunca se deixa facer eso. Se lle dixo que se facilitaría a fachada do castelo, igual que se pode solicitar moitas outras cousas, como teñen pedido moitas veces e nunca se ten impedido, e non seríamos suficientemente inteligentes se non accederamos a ese tipo de peticións, mas sempre cando se poida. Ora, non todo o mundo pode dicir, non falar da señora non sei que tal, e dicir que se lle negan as cousas porque sí. Non, se lle explica. Por eso non, pero estou explicando. Porque evidentemente nunca se negou que ninguén viñera ao concello ni nada do estilo. E máis, se reservan sitios habitualmente para non solamente clásicos, sino concentracións de motos, etc. Mas aí teñen que ser nos lugares que nós consideramos aceitados, e non entrar ao mellor onde non se pode ou non vamos a ter o espacio suficiente. Eso é o que teñen que entender. Por lo tanto, eu entendo que é así. Podo dicir que a transmisión se fixa está limpa, xa se fixa. Non digo porque como falaches a Enche Escudero, cando tuveron que non lo comentaron ainda onte, por eso. Porque non tuveron
van mandar. Xa está, se está feito. Simplemente si podo un rogo máis que se me quedou aquí. Era referente ao que se falou tamén antes da obra que se está a manter na Granxa en Francelos. Vemos que, bueno, pues, que se vai a dar cumprimento a ese requerimento de patrimonio. Xa se deu, bueno, nos, a verdade é que un pouco polo que puidemos, pero bueno, tendo presente que o requerimento de patrimonio entrou no Concello 13 de maio, diríamos, cando ocorren este tipo de cuestións un pouco máis de celeridade, porque 13 días dunha pala actuando nun terreo susceptible o sea, nun ben patrimonial, pois pode levar a cabo, pode ter consecuencias que despois sexan irreparables. Creemos que 13 días pois é unha marxe elevada para ter posto en marcha este requerimento. Nada máis. Pois ese logo vou contestar porque quero que se queden dúbidas. Isto non é unha cuestión de que nadie supera o que se está facendo, outra cosa que se fan as cousas mal. Digo, porque si patrimonio sabe isto, evidentemente porque os promotores si lle enviaron documentación. Quero explicar, non é unha cuestión que se haxa que esconder ni nada. Están facendo limpeza de cuestións que patrimonio dice ahora que non teñen licencia, porque para eso non tiñen. Estructuralmente non se lle tocou a nada e, polo tanto, paralicen iso. Que fago eu nese caso? Como teño que facer, así me indica. Iso, evidentemente, trasladar ese informe de patrimonio para que os técnicos municipales tamén aclaren as dúbidas que teñen que aclarar e que me teñen que sustentar a mí para enviar esa paralización. Vale? Eso foi o que se fixo. Eu, se tardan máis ou menos os técnicos, evidentemente non son quen de dicir que se pode facer ou que se pode facer os informes. Pero eu te aseguro que tan pronto me chega, eu dou-lle el traslado, porque non pode ser do outro xeito. Vale, pero eu non podo tampouco facer cousas que estén fora da miña competencia. Eso é o que se fixo e creo que ademais ben, e creo que ademais a actuación, creo que se ao final consiguen o servicio o permiso de patrimonio, creo que vai ser moi beneficioso para todos. Por lo tanto, espero que tamén así se... Podo facer unha última pregunta? Non, é que xa non pasa. Non entendo que non quero, claro, porque se volvemos atrás, igual se digo Manolo, pero miro. Non, pero non teño ningún problema, contesto xa que presentas a túa da tarde, mira aquí, eres algo. Só un día. Te vai a... Eu non teño prisa. A carretera que vendo vai... Perdón. Xa, ainda que non me teñas a mí respeto. Estou falando. Ainda que non me teñas a mí respeto, que non o tes, polo menos teño os compañeiros de corporación, que son outros, que están facendo o seu traballo e teñen tanto dereito a facelo como a ti, e máis, o mellor teñen tanta legitimidade ou máis porque son bastante máis conselleiros que eu. Sí, non sei de que te ríes, porque de novo, o teu millón, por favor, respecta, home, que xa sei que traer aquí non está sempre o que se trata está moi ben, pero xa está, home, os demais tamén podemos traer Celso. A pista que vende o balneario de Perfileiro hacia o pueblo atravesa a pista que vai para o cementerio. Era conveniente que lle gustou así, porque xa un par de veces un stop, e pare. É prioridade que pasa. Non, é priorizado para que pague stop o que sube, porque a carretera que ten prioridade vai ao cementerio. Aqueles vecinos, o outro día por pouco leva con diante, porque a xente é lanzada, pensa que é a mesma carretera. Depois, a pregunta que me surgiu agora, se vai a pista esa que vai a Altabella, de paso que preparen un pouco a Altabella que é libre. Xa arreglar ese camiño, que a condición de pensa que a condición un pouco aquel. E depois unha sugerencia ao Partido Socialista, xa que tu eres o jefe do campaña, que retire a pancarta que está nas últimas eleccións no balcón do asilo pedindo o carto do Mix. Joder, claro, leva un ano. Sí, pero aquí está probando. Celso, contesto xa unha última cousa con eso. A pancarta. Non se importa. Non, digo que eu digo porque sinceramente foi por desconhecimento, eu non sou jefe de campaña de nada. Porque se veixou eu non a vi. Pero cando fai aire, eu como comprenderás,
xa retiro el, que eu non sou jefe de campaña, non sou o jefe de campaña. Por lo tanto, non hai ningún problema en facelo porque non o sabía. De todos os xeitos, eu sí que teño unha proposta que facer peso, que trasladarei, que eu creo que non deberíamos poñer publicidade en ninguna destas eleccións. Totalmente de acordo. E se acordamos eso, Eso non, o que queira poñer tamén é poñer, que agora non